agora debería estar deberías me escoitar a min e agora deberías vos Sí. escoitar a vos. Eco, sí. Vale, e agora pregunta, por que estou usando 9 gigas de RAM? Sí, voume baixar un pouco porque creo que si non estaba a cousa moi equilibrada entre todos. Bueno, primeiro, Discord. Foi un placer conhecerte, amigo. Que é isto de desafío cop de Little Hope? Que carallo, por que hai un cooperativo de Little Hope? Que é iso? Iso puxemos outro día, Adrián e máis eu. Rollo de, queredes que Adrián e máis eu segamos un xogo de terror? Ah, sí, é verdade. Ah, sí. Merda, non podo contribuir coa conta de Galizan Gamer que ten ilimitados puntos, cachis. Vale, vamos a ver. E agora canto estou utilizando? Porque sigo usando 9 gigas. Bueno, pasamos o meollo. Sí, dame un segundo que abra o... Pasamos a mi joyo. Que abra o navegador e intente ver que cojones fao coa miña vida. Ou se temos de presentadora de nave? Si, temos de presentador. Tendes a min de presentador, o cale, moi mala idea. Presentador, moderador, Secretario, secretario, Correcto. un vello coñecido. baluarte da loita contra Fedora. Contra. Hombre, estás ensinando por que non hai que usar Fedora. A ver. Vale. Pois Estame recordando os comandos, en plan, bueno, vale. Aí onde está o navegador? Joder, que... Vale, aquí. Pero está collendo a xanela. Vale. Bueno, dice Josep María Sempere Ocu calienta que sales, así que Mosiño calienta que sales. ¿Qué nos quieres contar de PlayStation Stars? Joder, que xeito de introducir as novas. Estou dicindo que ten que ver agora aquí Sempera. É o Casina Nova. É o subtítulo da nova. Non te liches a nova? Sí, por que me tomas? Correcto. A Estamos ver. orgullosos de ti, Mosiño. Non te preocupes. Básicamente, PlayStation Stars é algo semellante ao que hai en Ubisoft co rollo dos puntos. É dicir, que se xogas a cousas de PlayStation, cos logos, etc, vas ter puntos que che van permitir, de feito, se teño todas as novas case todas as novas de PlayStation, que che van permitir iso, pois ter premios, etc. Pipero. Para dicir iso tens que raparte a cabeza, senón non me vale. E unha das cousas Comer pipas. É unha das cousas así máis guais que xa causou certo alboroto cando se anunciou o Xapón e que Alice Sawyer e que continúa agora en Estados Unidos en Sudamérica é que no Tier 4 van dar prioridade en atención ao cliente a quen teña iso, a quen teña o Tier 4. É dicir, como que van separar os clientes segundo se xan mellores ou peores. Entón, claro, en Europa está para ver se vai facer, é dicir, porque en principio sí, pero haberá que ver se é legal distinguir os clientes segundo lle sae das pelotas a compañía deste xeito. Entón, claro, o de Sony é todo sempre unha de cal unha de area. É dicir, fan unha cousa boa, que pode ser este servicio de fidelización, como ten Ubisoft, de... Joder, a min pásame, de moitas veces miro directamente xogos na tenda de Ubi en vez de miralo en outro sitio, para, joder, pois teño os puntos ou mellor quero conseguir algún trofeo de máis para conseguir os puntos e despois obter o descuento. E ten esta cousa que podes dicir ti, joder, pois está ben, sistema de fidelización como ten outras compañías, está ben, pero despois enfángano con outras decisións contra o consumidor que non teñen ningún tipo de sentido nin de motivo
aparte de mosquear a todo que non sexa tier 4, porque o único que vas facer é contentar a unha pequenísima parte do teu público. Entón, non sei, non entendo moi ben a filosofía que ten Sony últimamente. Esa está, non sei que opinades vos. Opino que me mola como Dinaf asumiu o papel de levar os directos e xa asumiu o papel de Antón de coller, pasar a nova e irse por aí. A ver, a vida é así. No, que necesito conectarme ao chat de algún xeito. Estou xestionando iso. Pero bueno. Vale, pois se non... Claro, esa era unha ansiedade a que non ten ese status, pero disculpa, Dinaf. No, Pero sí. claro, entendería con outra cousa. É dicir, por isto se fan os logos de plata e merdas así. Pero ou directamente os platino nos logos basicamente para iso, pero que non entendo é que o fagan directamente coa atención ao cliente. Porque quen vai a atención ao cliente non é público normalmente que este contento. É dicir, entón é público que vai a estar contento e que non vai a aspirar a ter un tier 4 para tal. Vai a esperar a queimar a túa puta empresa. Entón é un rollo de atención ao cliente mal. É dicir, non é que xa nos dé igual a túa incidencia, senón é que xa nos dá absolutamente igual porque hai xente mellor que a ti. Ton mal. A mí Todo me mal. gustaría meter tier 4 para queimar de empresa a Sony, ¿sabes? O sea, eso sería algo que me gustaría. Vale, pois... Queres dicir algo máis do tema ou... Abaixo Nintendo, esa está. Viva Nintendo, con dúas Bs. Sabes que nos censuraron o icono de Viva Nintendo? Tamén. Normal. Normal. Iván, pero ¿qué nos está cancelando? Porque É que só era o logo de Nintendo, pero non o aprobaron, non sei por qué. Imagino que mellor por copyright ou merdas así. Pero é puta mierda. Va. Bueno, en fin. next. Bien. Esto se está vendo. Aceptamos as cookies, aceptamos. Sí, as cookies vence. Nada, aquí a nova, xa que non puden estar a semana pasada, pois bueno, seguiron surdindo cousiñas do tema de Stadia. E aquí hai unha que me chamou bastante a atención, porque, bueno, basicamente vai dun rapaz que ten 6.000 horas xogadas ao Red Dead Redemption Online. Sí, eso vino. Na versión de Stadia. E claro, resulta que si Rockstar ofreceu traspasar as partidas da campaña dos que tiñan en Stadia a PC, pero non fixo o mesmo con online. Entón, claro, este rapaz ten aí 6.000 horas que agora vanse polo retrete. E o que me sorprende da historia é que a Rockstar lle dea tan absolutamente igual este xogo que ni sequera por manter un poquinho de reputación da súa imaxe, é dicir, mira, Google cagou unha, pero non somos mellores e vamos a permitirvos pasar a partida. Pois non, fódeste. A próxima vez xoga outro xogo estas 6.000 horas. E na, esa é a nova. É un haber estudiado de libro. Que botei 6.000 horas, haber estudiado. Que se deja. Bueno, eu vou aproveitar para saudar a Farun e a Kir, que eu hasta agora non estaba mirando. Correcto, bastante de acordo con esa frase. Eu tento co Sony ereo de nivel 4. Eu estou tamén bastante de acordo con iso. Pode que haxe un novo meme aquí. Os de nivel inferior, esos sucios plebeyos, non se xan sonias de verdade. Efectivamente. Vale, pois si isto é todo o que temos que dicir de Red Dead Online. Antón, que nos contas de Wild Basti, Hearts? non eu. Te estás saltando a orde. Eso non se fai aquí. Como que non? Ele é o presentador feo que lle sae das pelotas. Non, ele é o sustituto. Eu son tier 4.
Correcto. Non vas ler a nova hasta que eu colla a miña, non? Leas. Creo que me coñeces. Falle ti esta. Non te das conta que xa levo o 68% da miña skin de Kiriko mentres vos falades? Por qué? Porque levas un dedo na cara ou... No, coño, porque teño que estar vendo un directo de mierda 6 horas. Entón o deixei posto e isto no tempo vai a un vistazo, a verdade é que estou vendo unha señora que está facendo unhas kills bastante guais con ela. O sea que estuvo así como atención partida e mentre estou dando tempo para que avances coa tua, non? Procede. A ver, que eu sí que non me lín as novas. Me cago en Ross Games Radar. Deixa de sacarme pop-ups de mierda. Vale, entón o señor Yves Guillemot clarificou sobre a controversia da toxicidade, que para crear tes que ter un pouco de fricción. Correcto. Vale. Eu creo que xa o dixen nun comentario outro día. Isto é como... Claro, un pouco de fricción é como o que necesitas para crear o lume, sabedes? Cando facedelo con dúas ramiñas, ao final, pois, queimades a xente. Sí, é dicir, o que podes facer con un pouco de fricción é que alguén se levante da silla e che parte a cabeza. É dicir, iso tamén un pouco de fricción. Isto é como a linguaxe de Rajoy, ¿no? Son uns pequenos hilillos esas cousas. Claro, é dicir, isto é a neolinguaxe, é dicir, falas dun pouco de fricción por non falar de toda a merda que tes aí metida na tua compañía e que dixeches fai 3 anos que iba a solucionar. E aquí seguimos igual. É dicir... O sea, vamos a ver, porque estou lendo así como... Estou intentando ler o tema a ver si entendo algo, si... O sea, dixeronlle... mira, amigo, que tes problemas de toxicidade no traballo, e contestou que para crear arte necesitas un pouco de fricción. A tomar polo cu, o sea, eso é o que pasou. É que non entendo nada. É dicir, a que queiras ter un pouco de PR. É dicir, sabendo como están últimamente as augas, a quen se lle ocurre dicir isto? É dicir, que ti na túa cabeza enferma podes pensalo, pero a quen se lle ocurre sair a Twitter, sabendo como parte como de Twitter, e dicir en plan de non, maltratar xente está ben, que ti cando presionas a xente e piensas a cabeza, ás veces son ideas boas daí. No, Claro, pero, o sea, a ver, é o que falábamos un día. Isto é como cando saiu o tipo de Callisto Protocol dicindo máis do mesmo. E cando sae calquera destas this is gay. superestrelas do mundo do videoxogo dicindo estas mierdas, e todo o mundo dentro dun mes non se lembra destas cousas. E a xente pasa de todo. Bueno, e a dicir, lles mercamos o xogo igual, tampouco é algo que dependa do consumidor, senón máis dos traballadores e de asociarse a estas cousas. Pero a realidade é que se producen contextos onde sindicarse este tipo de historias é algo que aínda está comezando a pasar. Entón, pois, se poden permitir facer este tipo de cousas porque os ten o privilexio de poder facelo, por como é a industria de momento. Entón, pois, o siguen facendo, xa está. A ver, ¿por qué todo vai mal? Porque supuestamente esto está muteado y ten audio. Me cago en... vamos a ver, Chrome, me cago en tu puta vida. ¿Con qué se supón que está pelexando? Fedora? Probablemente, sí, pero en específico cun convertible que foi a peor compra que fixen en informática na miña puta vida. Joder. Esta mierda, me refiero. O teu maravilloso convertible. Sí. Mellor compra nunca xa máis feita. Mira, convírtese nun pisapapéis. Bueno, eu que sei.
A min eu estou me acordando agora, según falades do tema de pisar a cabeza a xente e tal, de cando morrera Kentaro Miura, o autor de Berserk, por un montón de mierdas que se debían a exceso de traballo. Todo o mundo en plan, sí, é moi importante a saúde dos autores tal e cual, e que non se excedan no seu traballo, non sei canto, fora un puto drama. E a semana seguinte Eiichiro Oda dicindo que non se iba a tomar vacacións, estaba na putísima mierda dicindo que non se iba a tomar vacacións, ni se iba a coller unha baixa porque tiña que rematar os capítulos, e todo Dios aplaudindo. Foi unha de... Bien. Eiichiro Oda é o de One Piece, por certo. Foi bonito. Foi bonito ese día. Pero bueno. Ahora sí lle tocando. A ver, que puxen... bueno, isto implica un vídeo relativamente longo que podedes pasar rápido, pero o señor Carlos puxo por aquí unha... Bueno, non sei xa Adrián xa puxo, correcto, agora sí. Básicamente do Monster Hunter que publica Electronic Arts, que non sei como se chama o estudio que fai. A ver, Toukiden, pode ser? poño o alto. O alto é un pouco descentrado, Sí. atreveríame a dicir. Vale, sí, espera. Porque, claro, Wild Here. espera. Que temos un problema. Eu esto, joder. Non sei, conste que estive vendo un pouco o vídeo. Non sei, o que vexo que aporta este xogo, bueno, quitando que este xogo de 3 no mercado, o que vexo que aporta un pouco o xogo, do que se viu no vídeo, máis que nada é que gráficamente un pouco máis potente que Monster Hunter nos outros. E por outro lado, as ferramentas que tes, que ten como unha especie de cebolo que lle sirve de ferramenta de catapulta, de tirolina, de parapente, de varias cousas para desplazarse ou ter certas ventaxes como saltos e cousas así cando te enfrontas a un becho e tal. Está guai, pero a miña mentalidade é un pouco para que quero máis do mesmo. É dicir, Monster Hunter xa existe e hai un Monster Hunter que va moi guai en PC que é o World, e hai outro que pois en Switch está bastante ben, que é o Rise. Cada un vai tendo contido as súas expansións e cousas varias, e agora en Electronic Arts se me di, mira, che fago o mesmo, pero un chisco máis gráficamente potente, porque a miña premisa é para que quero isto? É dicir, para que te vou pagar 60 euros por isto, me perdito? Non sei, non me chama tanto a atención, non digo que non sexa interesante, pero é como se ven Activision de mañá me di, pois mira, non sei, spin-off de Call of Duty, a mentalidade sería que se cuenta bastante mal, non demasiado interesado, para non querer dicir que o xogo gráficamente parece bastante chulo, é bonito, e as paisaxes molan moito, pero me chama a atención simplemente a parte gráfica. Xogalo, penso, e que teño Rise, para que carallo quero isto? Incluso che diría que... Bueno, vale, agora igual cambio de opinión, pero... No sei, me parecía o que estábamos vendo hasta agora demasiado arena de boss comparado con Monster Hunter. Sí, os escenarios que se viron eran bastante escenario amplo. O sea, non se viron moitas construccións polo medio tal, salvo unha praza central que se avanzas un pouco, se ve como unha especie de, non sei se dicir caverna ou algo así, unha árbore central, así, era bastante bonito e tal. Pero de feito tiña unha estética relativamente similar a Rise, un pouco máis sobrio, porque en xeral sabes que as armas son un pouco máis pequenas e tal, pero non hai espada grande, lamentablemente para ti non. Pero bueno, non sei. Os meus complexos. Sí, acabo de facer ese chiste. Só por puntualizar, pareceme raro el fallo show, porque este xogo, a pesar de estar baixo a marca de EA Origins, faino Omega Force,
que son os que fan os normalmente todos os Musou, é dicir, os Pirate Warriors, os Dynasty Warriors, Sí. todos estos. Entón, a ver, sí que fixeron fai anos o Toukiden, que de feito é un xogo tipo Monster Hunter que facían para PS Vita, pero claro, tampouco sei moi ben por que non aproveitaron esa marca e fixeron outra marca nova. Mellor porque Toukiden casi ninguén o coñece, como que querían aproveitar mellor. E o que si dixeron foi que non podían poñer un cooperativo para 4 porque senón a merda esta que teñen de construcción que estaba moi rota. É dicir, todo este rollo de construcción se poñen de 4 como que se rompe o xogo, entón como máximo poden poñer de 3 para que non se xa demasiado sinxelo. Soa que está ben pensado o videoxogo. Que está de moda agora? Xapón. Que tamén está de moda? Monster Hunter. Pois vamos facer un Rise pero con millóns gráficos. Monster Hunter está de moda, ti crees? Si, hostias, o World foi unha puta revolución. Este xogo canto tempo levará en desenvolvemento? Bueno, eso pode ser, sí. Así plantexado pode ser. Porque te iba a preguntar, hai cantos anos que saliu Monster Hunter World. Pero... E aparte, comparado con War, eu podría pensar, este xogo ten máis mobilidade. Pero é que xa, se o comparas con Rise, non ten tanta mobilidade, porque Rise xa ten o rollo do gancho, lle meteron un wall run fai pouco, que te permite escalar e camiñar polas paredes ata que gastas a resistencia, co cal xa podes interpretar o mapa dun sitio máis vertical, con máis facilidade que antes. Entón, claro, a metade das cousas que ves aquí da ferramenta de saltos e tirolinas e tal, tampouco me parecen tanta vantaxe, así que para verla, pois pode molar, pero non sei, tampouco me parece un mapa, polo menos o que ensinaron non vexo un Zelda onde realmente te compensa todo iso. Que bueno, a ver, faltan cousas por ensinar, supoño, verán bastante. Habrá que velo. Eu imagino que probarías 10 horas que poran de balde no polo EA Origins este. Polo menos para botar un intento a ver que tal está. Non vai a Play. Non sei, bueno, se pone demo, pois igual se proba, pero non sei, ha sido as primeiras. Home, non sei, ves unha cosa que si me gustou un pouco, que destruíulle unha parte, aparece iluminado o punto débil e tal, e iso sí que ás veces en Monster Hunter non é tan así. O sea, sí que, por exemplo, destrozas a un pecho para obter certas partes, pero non é tanto que teña, non é tan intuitivo onde ten un punto débil, senón que tens que ir aprendendo pouco a pouco. Aquí ves, por exemplo, o remarca en certos vechos, e bueno, é unha opción de accesibilidade que está guai, a xente que pues, igual non xogo nunca Monster Hunter, pero bueno, sen maior historia, non sei. Bueno, non sei, a min comparado con World, que as comparacións son odiosas, pero hai momentos nos que non sei se me parece como moi batalla contra monstruo tocho e pouco traballado o ecosistema, pero bueno, tería que fixarme máis. O sea, eso é simplemente a primeira impresión, non o tomedes como un xuicio de valor cun razonamento detrás. Pero bueno, habrá que ver o que ensinan. 25% completado do bote, Adrián. Correctísimo. Bueno, pois se con isto rematamos Wild Hearts. Contanos, Mosiño, por que temos que falar de From Software neste directo? Puta película de Elden Ring. Que como saia facemos unha xuntanza todos e vamos ir a ver todos xuntos a puta película de Elden Ring. Unha xuntanza de amor temos aquí, sí. Mentres invites ti, eu non pago para a peli de Elden Ring. Invita para facemos un bote para a peli de Elden Ring, non pasa nada.
Pero, básicamente, Sony últimamente está facendo un transmedia e facendo que todas as súas películas ou series pois teñen adaptación ou ben a serie ou ben a película. De feito, collen aquí unha lista, aparte da de Uncharted, teñen The Last of Us, que vai ser o ano que ven, teñen Ghost of Tsushima, que están facendo a película, teñen Twisted Metal, que van facer unha serie, teñen Gran Turismo, serie e película, teñen God of War, serie para Amazon, teñen Jak and Daxter, van facer unha película, teñen Horizon, unha serie para Netflix, teñen Ratchet and Clank, que van facer outra película. Entón, xa que están agora metidos neste rollo de facer películas e series sobre as súas IPs, pois van a aproveitar que fai pouco investiron en From Software e que Bandai Namco, que é a distribuidora en Occidente, pois tamén lle ten ganas para investigar pois os futuros plans transmedia tamén con Elden Ring. Que significa isto? Imagino que farán o típico de facer cómics, pois ao mellor explorando un pouco máis a idea do mundo, sacarán algúns libros, penso que algún tipo de serie de animación ou película pode caer. Haberá que ver, porque isto imagino que irá para longo, pero bueno, xa está aí polo menos a semente plantada, e para xente como Antón, que está gozando moitísimo da experiencia Elden Ring, pois vai ter Elden Ring para rato. Igual cando este a 15 euros me plantexo. Correcto, a mí o que me gusta é o tema de sí, é que Sony as políticas que ten, non sei se me gustan moito, non sei canto, 5 minutos máis tarde, película de Elden Ring. Elden Ring non pertence a Sony, de momento. Por certo, vos mirachedes algunha película de Sony? Mirachedes Uncharted ou así? No. Eu vin Uncharted, sí. E que tal? A min gustoume. Está ben, entretida. Tampouco é un peliculón, pero... Habrá que botarlle entonces un cheiro. Correcto. Pois si non temos nada máis que falar da peli de Elden Ring, que me gustaría saber que carallo van a meter de trama, pero bueno, non sei. É que, de hecho, unha cousa, non sabía que saíra a peli de Uncharted. Sí, joder, fixo a Tom Holland. Que foi en febreiro. É verdade, que fixo Tom Holland. Joder, mato. É que non me gusta Tom Holland. Pues é ben guapo. Home, a mí gustan máis as patatas fritas, pero... Que desto faláramos, que este ano nos Game Awards van poñer un premio que era para o mellor derivado de videoxogo, o rollo a mellor película ou algo así, non? Sóame. Sí, é verdade, en decembro temos como se di, uns 8 Game Awards que facer. Se me lembraba disso. Que mal se me dan esas cousas. Ainda temos que pensar un sistema de como facer que o público poda votar. Correcto. Quise en Google. Bueno, pasamos coa seguinte. Sí, vale. non entendín esa nova. O sea, queres que non poña o sei que estou trailer, Fedello? Sí, pon por aí algún dos vídeos que poñen. Nada, basicamente a nova é que saiu... O que pasa que esta sae da semana anterior, o que pasa que non pude asistir. Que basicamente pois lanzaron unha nova versión do 0AD que, bueno, ten a peculiaridade que igual por iso non o entendiches de que o xogo ten como 20 anos pero siguen chamándolle as súas versións alfa porque teñeno como que un xogo en continuo desenvolvemento, leva máis dunha década que é perfectamente xogable, está traducido a tropecentos idiomas, incluído o galego e mil historias, pero seguen a chamarlle alfa. Pero a ver un momento, que está pasando no directo? Non o sei, non o estou vendo. Non se está actualizando, verdad? No. Vale, pois non sei por qué, pero... Correcto, é cando podes aproveitar para trolear cos puntos. Agora sí. Agora sí. Pero tivo no que recargar, o cal non me fixo moita gracia.
Pois basicamente o 0AD ven sendo un Age of Empires cunha xogabilidade un pouco distinta, ten peculiaridades distintas coas unidades, de que poden... Por que os soldados son proporcionalmente demasiado grandes para as casas? Porque son ibéricos, pon aí abaixo. Claro, son machos ibéricos, entón. Ajá. Machos ibéricos. Pois polo mesmo que en calquera xogo destes que difuses. Non sei, ao final é unha decisión supoño que de que se vean as unidades, basicamente. Pois Pero eso bueno. me fode a inmersión. Non estou de acordo. Basicamente o xogo este é un RTS de estrategia tipo Age of Empires con civilizacións en torno a, creo que son 500 anos antes e despois de Cristo. Xogan un pouco con iso. E bueno, está bastante ben. Ten algunhas cousas que tiñan os Empire Age, chamabanse. Sí, Age of Empires. No, os Age of Empires, por suposto, pero tamén o Empire Age, que tiña un rollo de por territorios, de que ti construías un centro e entón ao redor dese centro tiñas o teu territorio e aí podes construir as cousas. Ten un tema de que non é como Age of Empires que os aldeanos recollen recursos e os soldados loitan, sino que aquí ti podes coller os soldados e utilizalos para recoller recursos ou para construir cando non están loitando. Entón, dache un pouco... ten unhas certas mecánicas de xogabilidade distintas. E bueno, está curioso, está en galego, é gratis e está en todos os sistemas operativos, o sea, son puntos... Incluído Fedora. Bueno, non respondo de como funcione, bueno, non respondo de como funcione ninguna, pero en Fedora máis concretamente. Correcto. Pero está. O sea que a próxima semana me teño que reinstalar o sistema operativo, teño que aparecer con Manjaro e que crashea outra vez o Overwatch 2, correcto. Pillo a tal. Colle un Debian, home. No, que agora Debian no instalador mete drivers non libres. Sí, certo. En serio? Sí, é un dos bombazos desta semana, creo. Sí, tomaron unha decisión así por mellorar a usabilidade do sistema. Pero para eso está Ubuntu. Acabo de dar conta que igual lle fixen barra ignore hai 15 ou 20 minutos a Risou que puxo la polo chat, non a saludei. Hola, Risou. Creo que eu tamén. Igual por eso nos acabo de pagar 2000 puntos no bote. Que sí. Tío, ahora habrá que empezar a pasar a todo el mundo para que... É o xeito de chamar a atención. A todo isto está todo, o sea, estamos ben de audio porque eu vexo a barra de son non sei se dá un pouco de medo a veces. Eu puxenme antes un segundo directo e desde esa baixei un pouco o volumen ao meu micro porque vía que estaba a miña voz un pouco por enriba do resto. Non sei se seguirá estando. En calquera caso, tócache falarnos de Activision Blizzard, Adrián. Sí, dame un segundo porque mima, o trailer este sigue. Parecíme que Sí, no bastante casco... What? ¿Qué pasó? Ah, vale. Somos Xbox. A ver, entiendo que estamos está aquí, ¿no? levemente crasheado, ¿no? O HTML está un poco... Ah, vale, no, ahora no son anuncios. ¿Pero qué enseñó esto? Esta página. Sí, a verdade é que vai un pouco poche esa página. Esta página me cabe. Joder. Por favor, Microsoft ou Somos Xbox contrata de Afala. No, isto é unha página de Somos Xbox, pero non é non está vinculada a Xbox. O sea, unha revista que se chama así. Vale, pois por favor, Somos Xbox contrata de a Fala os nosos patrocinadores para... ¡Que ben metido aí a cuña! A ver...
para que vos redeseñen a páxina, porque o precisades Non, pero urxentemente. eso non rotise da páxina de AFE. Fala é un rollo para facer a túa web en galego sen máis. Bueno, pues Pero contratade- podedes ir a anxosánchez.com, o vosso desenvolvedor web de confianza, que por un módico prezo vos poderá facer unha web con presupuesto sen, como se di esta mierda? Sen compromiso. Isto que lle cobramos a parte Eso sí é despois, puta ¿no? eso sí é meter unha cuña, e non lla cobro ademais. No, Eu- mirad esta mierda, por favor. Mirad. Que te parece la noticia? LOL. Pero mirad cómo está puesto, joder. Dios Pero- mío, me está matando. Me está matando. LOL, genial, what the fuck, lamentable, furioso. Correcto. Estoy furioso, colérico y rabioso. Supoño que esos son o típico que sale en plan de ¿qué te parece esta nova? E sairían os emojis con esas Claro. expresiones. Claro, seguramente, o barriñas o algún rollo así, sabes? Pero no, aquí o CSS brilla pola súa ausencia. Me cago en puta vida. Bueno, vamos a ver. O 8 de novembro, quizás un par de días antes, podremos coñecer a decisión do organismo regular da Unión Europea sobre a compra de Activision Blizzard. Que é un organismo regular. Pois son que fai o seu traballo pichi picha. Regulador, entendo. Eu ligo que pon aquí, o sea... Sí, pero está mal traducido. Só Pero- fixeron un copy-paste que Pero que flipas. leva esta puta página, joder? O sea... Pero sí, organismo regulador, claro. mal Organismo vai isto, regular. por favor. Joder. Regular está traducido, eso sí, pero... Joder, dende logo, o de Somos Xbox como publicidade da Xbox dá a entender que é unha consola un pouco pocha, eh? Van a ter que contratar tamén un traductor profesional. A ver, está No feito coñezo por ningún. Grupo Asturcom. Pero en calquera caso... Asturcom Telecomunicaciones extinguido. Pechou a empresa. Esto está siendo... Vale, o sea, pero vamos a ver. Entendo que é pola regulación das leis de competencia e tal e cual para avaliar si isto é unha práctica monopolística. Sí. Vale. Ese resumo, sí. É dicir, agora teñen que ir a todos os mercados, teñen que ir a iso, a Europa, teñen que estiveron fai pouco en Brasil, teñen que ir a Reino Unido, Norteamérica, para ver se superan a criba ou non. Perdimos a Antón. Perdemos, Antón. Ah, volveu. Hostia, desapareceume breve un segundo aí a súa cama. Aí non. Correcto, Non sei Antón se pasa algo blinquease bizarro. cando volve a entrar no campo de batalla buscando dúas fichas. Ah, non, espera, isto non é Magic. Mire, Vos sabíades que Adrián é coach de Magic? of course. Por supuestísimo. Pero en calquera caso, bueno, isto realmente vai un pouco enlazado cunha nova que hai debaixo, que se queredes xa o comentamos todo xunto. Que A miña tamén. sí que é esta. Porque por lo visto, claro, Brasil xa se pronunciou respecto disto, o organismo regulador que hai en Brasil. E bueno, pois aí vos comenta Adrián. A ver, é que eu simplemente quero poñer isto vai salir mal, porque eu sei que vai salir mal, pero simplemente quería poñer vale, sí, claro que saliu mal. Que Brasil di que Microsoft, digo que Sony pode competir sin Call of Duty como fai Nintendo. Certo, pode. Non sei se vos viste, escoitaste eso que pasou no directo. A ver, a mí a frase me parece un zasca que flipas, pero a explicación que deron sí que me pareceu correcta. Xa, pero que eu acabo de poñer turn down for what no directo para simplificar esta nova. A ver, agora que xa puxen o parvo.
Un pouco. Adrián, hai que traer as novas liras a casa. Vale, sí. Entón, o sea, máis ou menos entendo por onde van os tiros. O sea, di que o investimento en exclusivas, que sempre foi unha cousa que sempre se fixo na competición, na competencia entre consolas, e que, polo tanto, que non cheguei a ler a nova entera, pero entendo que di que cal é o problema con que se fa o que sempre se fixo. Sí, todo isto ven porque o que di Microsoft é que lle ofrece a Sony 5 anos máis de Call of Duty. É dicir, son 2 anos que teñen firmado, que teñen o contrato feito xa, e 3 anos máis, pois, para que non perdan de repente unha das IPs máis tochas do mercado. Claro, o que di Sony é que perder unha IP tan grande podería ocasionar, bueno, pois unha perda de competitividade, etcétera, etcétera, etcétera. E o que dixo Brasil é, bueno, tampouco tanto. É dicir, que Nintendo non o ten é líder de mercado. É dicir, A mí o que máis me gustou do que di Brasil é que ao final do comunicado din algo así como que de todos xeitos que este organismo regulatorio tal, que nos estamos para defender os intereses da sociedade, non os dunha empresa particular. Que basicamente é iso, é dicir, todo isto ven por iso, porque obviamente Sony pois non está contenta con esa compra. Non sei, eu penso que en 5 anos unha empresa do tamaño de Sony pode facer un equivalente a Call of Duty para polo menos meterse en nicho de mercado se fixera falta. Pode mercar a Battlefield. É que está en venta. Con isto que direi unha cousa. Levamos cerca de un mes comentando esta nova. Sí, pero a última precisamente a comentamos porque precisamente saiu un dos directivos de Battlefield dicindo que o feito de que en algún futuro fose exclusivo Call of Duty para eles era unha oportunidade porque seguirían sendo multiplataforma. Si, eso dixera, é verdade. É que non me lembro cando fora aquilo, pero si fora un pouco. Eu recordo cando Sony dixera que aquel trato era inaceptable, porque Microsoft lle ofreceran pois eso, solo 5 anos máis do que xa teñan asinado. No, 3 anos máis do que tiñan asinado. 3 anos máis. Quedabanlles 2 do contrato que tiñan con Activision, 3 de prórroga que lle daba Microsoft, ¿no? Sí. Eu sou moi baixo. Vale, o sea que teño que falar máis para o micro ou achegalo máis, unha de dúas. Vale. Non sei se será que os demais sonamos moi altos, porque eu escoito vos aos tres, máis ou menos igual. Eu polo rollo tamén, é dicir, por leña interna, por dicirlo así, escoito vos a todos máis ou menos o mesmo volumen. Sí, pero ao final si vos Hostias. estades... Vale, agora foi demasiado, ¿no? Sempre podes poñer o micro que puxeches antes que escoitábamos aí a 4K. Sí. Este micro, sí. Está activo. Vale, agora estou máis á altura do micro, así que agora se me debería escutar un pouco mellor. Bueno, entón nos acabamos de fumar dúas das miñas novas. Así que toca ya entón falarnos do Hitman. Sí, que, bueno, a ver, non sei se algunha vez entrastedes no Discord de Hitman 3, No. pero teño un chat de texto só para precisamente este tema, o modo freelancer. E todos os días se fala por ese chat, absolutamente todos os días se fala moitísimo, porque hai todos os días unha serie de xente que trolea
en plan de a ver cando sai isto, sairá ose freelancer retrasado de novo, dun xeito así bastante coñero, sempre teño unha conversa bastante fluida de xeito diario que me sorprende moitísimo que se fale todos os días tanto por un chat dunha cousa que non se sabe nin que día vai sair ata agora. Pero bueno, a cuestión é que estaba plantexado para a final deste ano. Hitman 3 xa tivo unha serie de DLCs e de cousas varias, sacaron un mapa gratuito, sacaron varias cousas. Isto basicamente era un modo onde o Agente 47 ia ter a súa casa, ia ter que mercar as súas armas, ia ter que conseguir equipo e ferramentas pouco a pouco, e ia ser unha especie de modo roguelite, onde entendo que conserva o equipo da casa e cousas varias, pero logo tens que ir facendo unha serie de misións, e senón pois tens que volver para atrás se fallas. Supoño que un pouco eso por lo que explicaron, non sei exactamente como vai ser nos mapas xa existentes. E bueno, a cuestión é que o modo presenta un certo interese polo tema de ter a tua casa, de ir mellorando personaxes, ferramentas e tal, un pouco como se facía en algún dos antigos, pero, pois, o retrasaron, penso que puña o 26 de xaneiro ou algo así. Así que, bueno, en vez de sair a final de ano, pois será o 26 de xaneiro. A ver, vai ser un modo totalmente, o sea, xa dixeron que ia ser unha actualización gratuita, este mes publicaron o roadmap, onde meteron, pois, todos os obxectivos novos, unha serie de contido, bla, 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 todos os meses publican o seu roadmap con contido. E, bueno, pois isto se adiouse un pouco, pero mira, a ver, é contido gratis, tampouco había prisa e non será máis que outro rollo para darle unha oportunidade en xaneiro, así que, pois mira, ben. Correcto. Pois mentres agardamos a que Hitman freelancer anuncia cando sai o freelancer, Mosiño vainos falar de algo que non é de Sony. É de Nintendo. Viva Nintendo. Viva. Pois como dicía antes, copiando descaradamente a Sony, Nintendo tamén se quere meter no mundo das películas. Está facendo agora, vai sair o ano que ven a película de Super Mario en animación 3D, e mercou un de cinematográfico, podríamos chamalo así, para facer as súas propias obras. É dicir, é un estudio aparte xa con Soleil, é dicir, non un estudio novo. Estaba traballando na segunda tempada de Ghost in Shell para Netflix, fixo captura de movimento para Monster Hunter, para Death Stranding, para Nier. É dicir, é unha empresa xa tocha, por dicirlo así. O que sorprende non é tanto, bueno, todo isto, aparte son 34 millóns, é dicir, como se o comprar aí de saldo, senón que directamente merque a compañía, cando normalmente o que fan neste tipo de cousas é precisamente o que fixo na película de Super Mario, é dicir, aliarse, en este caso con Illumination, para facer algún tipo de obra. Aquí directamente Nintendo aposta tan forte que directamente quere facelo a nivel interno. Imagino que para poder ter un control máis grande do produto que se vai facer, é dicir, sabemos que Nintendo e as súas cousas, bueno, pois como que este moi de man, non lle gusta moito que a xente toque as súas cousas. Despois pasan cousas como a Philips nos 90. En principio, claro, é un gasto bastante grande a curto prazo. A longo prazo imagino, claro, que despois a cousa será máis rendible, pero a curto plazo sí que se mire iso, unha aposta moi forte por ese tipo de cousas. Queres comentar agora xa o da peli de Super Mario que o despois ou... Sí, básicamente, sí, é dicir, por se non mirachedes o tráiler, por se lle queríades botar unha... Sí, ese é o vídeo do tráiler, son 2 minutos. Vale. Deixame que tome o control do son e vexa que este isto ben posto que basicamente iso é un teaser, polo menos para ver o ton que vai ter a película. Ah, pero que esto está en...
Bueno, vou aproveitar que ainda non me toca a min para ir a un segundo ao baño, se me desculpades. Estes son os penguins que Mario tira. Eu quedéme mirando para ele sen saber quen carallo é. Una muestra de nuestra furia. ¿Vas a rendirte? No lo haré. Por fin la he encontrado. É unha película del Elden Ring, imagino algo así. Non sei, o que acabo de ver é o mago que nos fode sempre as partidas do Mario Party, o que empeza a facer cousas para darlle puntos a xente ilegalmente. Kame. E as estreliñas do Mario Party tamén. E parece ser que vai ser un Isekai, porque Mario non sabe onde carallo está. ¡No toques ese champiñón o morirás! Uy, perdona, con este no hay pega. ¡Vamos, Mario! Reino champiñón, allá vamos. O que si vin é que a dobrase a xente non está moi contenta co acento non italiano que ten Chris Pratt. De feito, había unha nova por aí que dicían que o mellor dobrase que viron foi o francés. Eu pensei que iba a ser italiano. Eu que Que teño, curioso. o que teño ganas é de como se chama, bueno, que cojones estou vendo aí? Podemos ver agora o todo La beca Leonardo, Ghost Rider Cago tamén. en mi puta estampa. Odio YouTube. A ver, como se chama? Alguén sabe, o sea, alguén escoitou como é a voz de Bowser en inglés? Sí, é Jack Black. O sea, sobre todo, máis importante, toca o saxabún? Non viste a Jack Black tocando o saxofón este de xoguete, non? No. No. Bueno, para que vos... A ver. Para que entendades como... Vamos a ver. Está lle pedindo moito a Fedora. Estoy dependiendo moito a Chromium, que es una puta mierda. Digo, Pero por que usas Chromium? que queres que use sería? Google Chrome? Ou Firefox, ou Vivaldi, ou dame hay igual. cousas que non me van en... Hombre, Pois, Firefox pois Google Chrome, o sea, eu utilizo Google Chrome, non uso Chrome. Porque a Nego ti non, a usar. a ti non che gusta o software de licencia libre. Négome a usar Google Chrome. Sorry, no, sorry. Pero nos quitas o anuncio de BBVA. Sí, sí. Refírome a iso, básicamente. You ready? Yeah. O de Jack Black co saxabún. Isto De é que estás falando? 3, 4, 1, Un tipo que fai de Bowser na peli de Super Mario. Por que te negas a usar Google Chrome? Non sei, usa Fedora logo que se lleva a pedir. Sí, Firefox de feito Adrián, unha Adrián, respuesta. por que? Bueno, en fin. Por que te negas a que te funcionen as cousas, Adrián? Si queredes arranco os cables e nos vamos a tomar polo cu, pero Violentamente, por favor. vamos a ver. Máis vídeos en YouTube. Let's go. Contanos, Fede. Vale. Nada, novidades de Astronir, que saliu unha nova actualización agora estes días. Por cantas actualizaciones leva este xogo? Cada vez que llego aquí hai unha actualización nova de Astronir. Que é unha pasada, o sea, o xogo leva... Creo que saiu da alfa e tal. Fede, yo fai unha semana voume quitar dos xogos de farmeo. Pero que Astronir De novos xogos en Astronir xa estou. Dice, non quero drogas novas, as drogas vellas son da familia. Básicamente. Esta xa me coñezo.
Non nada, pois, bueno, aparte das típicas melloras e tal, que non vamos detallar, pois meten unha especie de cápsula en plan se biche desa peli de Jurassic World, pois un pouco esa, pois para ir rodando por aí, un forno portátil para levar na mochila e algunhas cousiñas así extra. E logo tamén hai un evento para conseguir pois emotes, bailes e cousas así estéticas, en recolectando certos recursos e comerciando con eles agora durante este mes, coido que. E nada, básicamente a nova é esa que sigue actualizándose e que igual seguiremos xogando ata que Eu de momento agora non a preciso. Co meu patín novo xa estou a topísimo. Certo, que o último día conseguimos uns patíns aí en plan Marty McFly que molaban a hostia. Sí, a verdade é que te podías desplazar moito máis rápido. Bueno, sí, eso é certo. Nas físicas... Sí, bueno. Sí, pero a combinación de patín e jetpack para non pegarse a torta ao caer é moi boa. Correcto, vou ter que facer unha macro para sacar patíns e poñer jetpack. Si funcionan coa mesma tecla. Correcto. Bueno. A ver, non me toca a mí ainda, non? No, agora toca. Non, se queredes digo eu outra e así xa le ventilamos. Queres ventilarte as túas? Sí, no, hai que seguir a orde. No, como fomos dicindo dúas, claro. Por eso porque ya liamos un pouco a Adrián, pero nada no, máis. Tamén ya liei a Mosiño, porque xuntamos a Mosiño a de... Bueno, pois veña. Seguinte, rebaixas de Steam. Nada, é que consumismo. É que basicamente eso, que si estades pensando en aforrar sí. En pillar o su Astroni. Ok. Si estades pensando en mercar algún xogo, pois que saibades que as rebaixas de Steam que iba a haber agora en Halloween, pois pusieron unas case un mes máis. E teredelas a mediados de novembro. E as que adoitaban facer no ano novo lunar, pois agora móvenas un pouco máis cara a marzo. En teoría para separadas un pouco máis, pero bueno, como estaba comentando aquí antes Mos, pois as de Nadal xuntáronse aí un pouquiño coas de Black Friday. Correcto, pero imos facer un matiz. Non te sai tamén. A cuestión é que imos facer un matiz con respecto a esta nova. Non estamos fomentando o consumismo e que vayades como tolos a gastarvos a pasta nas rebaixas. Non obstante, se xa tedes a intención de gastarvos a pasta de xeito desmedido, polo menos, facedeo en rebaixas. Correcto. Que vos sabe máis rentable. Correcto. Bueno, entón pasamos a mí. Non sei que iso que se acaba de meter na boca, Mos. Mellor que non o saibas. Bueno, gustame moito como redactou isto. Penso que foi Juan, sí. Ea le mete una patada en el pecho a Origin y lanza su nueva app para PC. O sea, encántame a enunciación. Canta agresividade innecesaria. Me encanta que non se actualice. E ademais puso cunha captura aí que debe ser do FIFA en plan de watch kickoffs, o sea. Temos que explicarse un día o lore a Juan, porque non o pilla. Puxo, lle mete unha patada no peito. Eso non debería ser unha patada no peito, debería ser un escopetazo. Non entendo no lore. Hai que explicarlle as cousas. Juan, te temos que explicar como va a vida. Seguramente, sí. Acabamos de rutear a Juan en directo novamente, sí. Seguiremoslo facendo. Esta vez atentos en próximos directos. Pero, bueno, básicamente que EA xa dá por estabilizada a aplicación de... Perdón. EA dá por estable a versión actual da súa app de escritorio. Agora, eu xa non... Mos non está de acordo. Nin eu, nin calquer usuario. Sino as poucas veces que a usei, bueno, iba a regular. Eu ainda non tiven o placer. Eu sigo con Origin as veces que as poucas veces que uso algo de EA. Bueno, ti asumes que vas poder ter o placer. Eu non creo que haxa ningún problema. Eu a última vez que o probei non iba moi alá. Pero bueno.
bueno, os que usedes un Mac, que sepáis que tenéis que esperar. Que todavía non vos dan a Por update pijos. tampouco. Pobriños os de Mac, que teñen que quedarse na versión máis estable do malo coñecido que meterse na beta do Pero- por coñecer. Sí, dixo ya, De- a de min que esa non sei merda non me se- metes, Verdade, pero non sei Probablemente de que sexa estamos así. falando. O sea, Mac, que ese rollo que utilizas para calzar a porta. Sí. É un pouco carecho, pero din que está ben. Non sabes o meme este de Mac now supports Windows? Sí. La verdade é que un uso acojonante. O mellor soporte de fiestras que vi na miña vida. De cereza. Pero... Eu ainda me enterei outro día que o por que o nome de Origin era por unha compañía que mercou wea nos 90 e que Ajá. dixo péchote, pero jodo tu nome para a miña aplicación de merda. Bueno, un pouco como fora ahora en que mercara a Mena. Creo que era. sí. Pois un pouco iso. Claro, o sea, de momento ainda non a sacan de circulación Origin, pero están os plans deixar de soportar Origin. É un pouco o que se deduce, o que deberon dicir os de EA. Así que bueno, pois Eu que sei que a última vez que utilicei EA Desktop tardei un bo anaco en atopar o botón de desinstalar un xogo. mira, eu Dato. a última vez que usei a desktop intentei iniciar o Dragon Age e tiven que solventar unha dependencia porque había un arquivo que non estaba ben posto. E aínda non estabas en Linux, non? No, eso era Windows. Había un arquivo que tiven que copiar noutra ruta porque non estaba ben posto. Que dixen, bien. E ainda así non foi o meme que foi arreglar Fallout 76 desde o PowerShell. O sea... É que direcho unha cousa, en xeral diríache que a pesar de ser unha aplicación máis recente, o lanzador de Humble Bundle, que se chama Humble App, a min, polo menos, me funciona mellor que o de Electronic Arts. E de todos os que teño instalados no PC, que basicamente son o de Steam, o de Battle.net, o do Ubisoft, o de Xbox, o de Que manía de ter cada un o Amazon, seu launch. sí, bueno, toda a ristra, diré que os peores son os de EA e o de Epic. Cantos anos ten o de Epic? Demasiados para a mierda que é. Así é. Eu acabo de lanzar o EA e acaba de aparecer como 3 errores, pero dun momentiño. É dicir, solo por inicialo, non fixe nada máis. Non sei se Home, avísache de que inicialo é un error en sí mesmo. Correcto. Pois, queredes seguir gustando a EA ou pasamos á seguinte? Nada, penso que xa deixamos bastante claro que os lanzadores de Electronic Arts son unha mierda. Electronic Arts é unha merda por extensión. Pois... Splatoon. Entón? Espera que isto teño... Correcto, bueno, o rollo que se anunciou por aí que vai haber un novo Splatfest en novembro, que non sei, moi pegado ao anterior me parece, pero por mí guai, sabes? Bueno, por se non o sabedes, os Splatfest basicamente funcionan en que ti escolles un equipo e esa decisión de equipo dura toda a fin de semana do Splatfest e non podes xogar con xente de outro equipo, tens que escoller o mesmo equipo cos teus amigos. Clarificamos isto para que logo non pasen cousas. Así, como guiño, guiño, doble guiño, reverse, guiño de novo. A cuestión é que... a quen corresponda. A cuestión é que bueno, que polo visto pois o 11 din que vai empezar o novo Splatfest e tal, e sorprendeme un pouco porque este vai ter temática Pokémon, cousa que recoñezo non esperaba. Polo que vin vai ser rollo Pokémon Planta, Lume, Auga, e obviamente aquí vamos ser Pokémon Planta todos. E todas tamén? Facemos pausa dramática. Aquí todo Cristo vai ser Pokémon Planta. A mí non me mires, eu sempre o fu. Correcto, facelle boa xente.
E a cuestión é que, pois nada, vai haber novos Splatfest. De momento tampouco se sabe moito en que vai consistir, simplemente se dixo que ia ter esta temática de Pokémon, que ia ser estos 3 equipos, bla, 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 data. E bueno, pois non sei, a principios de novembro saberemos un pouco de que vai o tema. E a verdade é que recoñezo que mola bastante iso de que vayan facendo Splatfest cada X tempo. Non sei se vai a ser así habitualmente, rollo cada 2-3 meses, pero mira, guai. Pois eu diría que a mí me gusta o deseño dos Inklings así rollo Pokémon. Bueno, Amigo de Lume chama a atención, sí. correcto. Mosiño, ti non serás heterobásico, non? Como a mí. Así. Pero bueno, aproveitando que te acabo de putear, pues ¿qué cojo? Ah, vale, eu solo leo de The Witcher e acabo de ver a tipa esta na moto e estaba en plan, como que The Witcher nunha moto? Que está pasando? De Witcher 4. Realmente sí podría ser, porque hai unha escena no Witcher 3, un momento no Witcher 3 que Ciri dá a idea de que estivo no noso mundo. Correcto, gústame pensar, igual que, non sei se vistes algunha vez esta serie de usos animados que era El Zorro Generación Z, pois que a moto é Sardiñilla Z ou algo así. Solo que en vez de tropezarse coas árboles, tropezarse coas farolas, en plan GTA. Se hai unha moto en Zelda, pode haber unha moto en todos lados. Pareceme xusto. Sí, pero a Cyberpunk é mellor, joder, atravesa texturas. Correcto. Aparte en Zelda é unha moto de pago, que tens que pagar o DLC. Exacto. En total, eu non a usei un carallo. Entón, bueno, aparte de que eso de que Sardiñilla agora se convertiu nunha moto, é un non sei, un Megazord ou algo así, ou un Transformer. Contanos, Mosiño, por que vai haber máis crunch en CD Projekt Red? Pois CD Projekt Red sacou agora sacou todo polo todo. É dicir, agora que parece que a xente se está esquecendo que foi o lanzamento de Cyberpunk, está volvendo, é dicir, agora hai moita xente que está descubrindo cos novos parches Cyberpunk, que está disfrutando co xogo, realmente está disfrutando co xogo. Pois CD Projekt anunciou unha ristra de 5 xogos novos, 5 proxectos, mellor dito, que son unha expansión para o Cyberpunk, que me parece canto menos extraño cando todavía están reparando o primeiro e ainda non sacaron a expansión e xa cancelaron o multiplayer. Pero xa teñen a segunda parte, xa teñen a secuela en camiño. Despois teñen unha nova triloxía de The Witcher, é dicir, non un xogo, xa está plantexado como unha triloxía inteira. Despois hai outro xogo máis de The Witcher que non se va a saber ou non se sabe de momento moito. É dicir, se sabe que é unha triloxía, perdón, é un xogo separado da outra triloxía que se está facendo. E despois outro xogo máis de The Witcher, vamos a ver de onde saca os cartos CD Projekt, que vai ser unha experiencia multiplayer, single player, tamén un universo de The Witcher, que vai, o que sabes, que vai ter unha campaña, misións, historia. O sea, Dimos facer un matiz aí. Non se supone ese artigo, o link noutro por aí, pero decían que este último non estaba tan centrado no público de The Witcher original, senón un pouco máis na xente que consumiu The Witcher a través de Netflix. O cal me pareceu curioso porque non sei en que se traduce iso. Igual é basado na historia da peliseries. Se captura claro, o decir, poder de facer Henry Cavill. Entón vamos a golear claro, todos por Henry Cavill. os xogos están baseados no que pasa despois dos libros. É dicir, de feito, teóricamente o primeiro xogo comeza xusto despois do último libro.
Entón o mellor que fan é iso, é dicir, como contar un pouco a historia de eso, das novelas, o que non son relatos curtos, vamos. Pode ser, nin idea. Pero que a historia das novelas é a hostia de longa para unha triloxía, E aparte, que historia contas? Porque sí que hai novelas que, bueno, máis ou menos teñen un fío, pero que despois hai outras que non teñen nada que ver con outras, é dicir, que son simplemente historias illadas. A ver, a partir da primeira e unha metade, a partir de aí xa todo sigue. O sea, xa en plan novela toda seguida. O que pasa é que os personaxes, por exemplo, hai varias novelas onde a protagonista é Ciri, non Geralt. De feito, Geralt aparece moi pouco en algunha delas. O cal me pode parecer unha oportunidade para facer algo con Ciri, pero non sei se faría un xogo de acción ao uso desas novelas. A cousa é que ese é o que vai ter multiplayer. Igual simplemente a historia é un rollo de introducción e vai ser rollo MMORPG. É que eu Battle Royale. penso que vai ser unha especie de Fallout 76 de The Witcher. Hostia, non me diredes que non molaría un Witcher Royale. Entran 100 bruxos, sae un. Xa quedaban poucos. Non sei, a min chamame a atención como plantexaron todo isto. Bueno, que dicíamos despois unha última nova IP totalmente nova, que de momento non sabe nada, unha nova franquía que non ten nada que ver nin con Witcher ni con Cyberpunk. Xa podes continuar, Fedello, perdón. No, que non entendo como van por aí despois do tema da lección que tenían que ter aprendido co tema do hype no Cyberpunk, que agora collan e anuncian 5 proxectos aí, o sea, non sei, entendo que internamente os estean facendo, pois o típico que faz rollo, pois traballas en 5 a vez facendo un piloto para ver que pode sair adiante. Pero nesa fase non o anuncias ao público. Estás ainda investigando e mirando, pero non sei, facer isto tal. Claro, que estou ben tamén un pouco motivado polo que, basándome no que les dixeron, vaya, que ven un pouco motivado precisamente por este éxito a raíz da serie da expansión que volveu ter Cyberpunk. É dicir, eles non contaban dende un principio non tiña moi claro os plans de Cyberpunk, e a raíz de todo este boom que houbo, replantexaron un pouco o tema. Porque volveron a ter unhas ventas da hostia, volveron a ter moitos xogadores, e a xente, digamos que esqueceu un pouco como saiu xa, pois agora de repente, parece que Cyberpunk volve a estar arriba, así que, pois why not, imos exprimir. Sí, fai pouco alcanzou os 20 millóns de copias vendidas. Tamén eu penso que estes proxectos tamén poden ser para unha chamada de xente, de talentos. É dicir, agora non van ter moita xente para poder traballar. De feito, penso que a nova triloxía se está facendo directamente en Estados Unidos, e moitas veces as compañías anuncian este tipo de cousas simplemente por que a xente vai a chamar a porta a preguntar. Correcto, vamos deslocalizarnos a Estados Unidos, que ali é máis fácil facer crunch. Efectivamente. ¿Sindicatos? ¿Qué? É que, non sei, pareceme eso, porque non sei, habería que falar con alguén que traballe como desenvolvedor no sector, pero por moito que che guste o que faga CD Projekt Red, que agora anuncien 5 proxectos, non sei a quen pode atraer, porque sabes que vai haber crunch, sabes que aí vai haber presión para sacar adiante, porque vai haber demasiados gastos simultáneamente na empresa como para que non meter presión para conseguir ingresos. Que é unha cousa bastante audaz, o sea, bastante audaz. Non sei se audaz no sentido no malo, non? Pero que dixeron que The Witcher 4, bueno, o dixeron así en plan o 4, o sea, o seguinte, chegaría como pronto en 2025. E claro, a xente estaba dicindo por internet, sí, bueno, 2025, pero isto está en preproducción, non sabedes ainda nin como vai ir o tema, nin se vai ir ben, nin se vai ir mal, hai un novo estudio polo medio, bla, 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 que vamos, que igual en 2027.
Entón, non sei canto de audaz foi dicir iso alegremente de, bueno, sí, en 2025 pode que xa se vexa algo, sí, bueno, sí. En 3 anos non o sacan nin de broma. Un xogo deses nin de coña. É que, aparte diso, me deixa entrever un pouco outra vez esta mentalidade de crunch, de dicir, sí, bueno, non pasa nada, en 2025 metemos un pouco o turbo. E todos sabemos que significa meter o turbo. A ver, a parte boa que van ter comparado con, por exemplo, con Cyberpunk é que van usar o Unreal 5 e van ter o apoio de Epic, é dicir, non teñen que desenvolver eles o motor, non teñen que pelestarse eles co motor. En principio o motor está Xa, feito. Pero non o estás vendo dentro do punto de Teñen vista. que pelexárseles co motor. Eles traballaron antes co Unreal. No, eles tiñan o seu Nunca. propio motor. Sí, Aí está o claro. punto. Non se Eso van a precisamente o que pelexar. acabas de dicir ti é un argumento que se escoitaba moito por internet. E outro día varias persoas desenvolvedoras saíron a dicir precisamente que a vida non funciona así, bastante puntualmente, no sentido de que sí, Unreal 5 utiliza todo Dios, non sei que tal, pero Unreal 5 é un motor novo, motor que aínda se está aprendendo a usar polos estudios. Estos señores nunca usaron Unreal en ningún dos seus proxectos, nin nas versións anteriores, e agora, enfrontándose a unha triloxía que como mínimo vai ter que ter unha envergadura tipo The Witcher 3, porque é o que espera a xente, nun mundo aberto con semellante cantidade de detalles, vas a utilizar un motor novo que nunca usaches. Claro, pero aparte de que van ter directamente o apoio de Epic para poder facelo, polo Xa, pero que contrato apoio que de teña Epic é asinado. que te aporte as ferramentas, pero ti, No, como eu- desenvolvedor, tes que aprender a usar de cero ese Eu motor. penso que van ter máis soporte, iso simplemente hai que deixar. E aparte a cousa é que é máis sinxelo traer xente que saiba usar un Real 4 que traer xente que esa xente aprenda do teu propio motor, que tenga que aprender todo de cero e que dende cero co teu propio motor comece a desenvolver. Saben ter polo menos unha base de algo que van Sí, coñecer. pero E eso eu, non vai así. hai unha Eso cousa que están non sei facendo se... porque é unha aposta a longo prazo. Perdón que te interrompa, Fedello. Eso están facendo porque é unha aposta a longo prazo, igual que fixo Electronic Arts. Están facendo exactamente o mesmo. Están dicindo, a min, a longo prazo, non me compensa seguir desenvolvendo o meu motor porque já estou empezando a ver os límites. Entón, Unreal 5 me presta máis. Non é unha aposta que vai a funcionar ben a corto prazo, senón unha aposta que en The Witcher 5 ou 6 vai funcionar mellor. Que pasa? Que ao principio, potencialmente, vai ter o mesmo problema que cando Electronic Arts cambiou os seus xogos en 3D a Frostbite, e todos sabemos o que pasou. Que sí, que todo Dios, cando cambiou o Frostbite, tiña o podio de DICE, que era o estudio que sabía utilizar o motor de puta madre, axudaban aos outros estudios, compartían as ferramentas, non sei que, tal. Todo iso se dixo, e xa sabemos o resultado. E tamén aí todo Dios tiña o apoio da xente que mellor sabía utilizar o motor dentro de Electronic Arts. E pasou. Eu, Perdón, Fedello. o único que vexo é que eu non creo que sean mundos abertos. Ou polo menos non, dende logo non coa envergadura de The Witcher. Primeiro que non dixeron nada ao respecto. Segundo que tal e como plantexaron unha triloxía con 2 anos de diferencia, creo que dicían algo así, dende que sala o primeiro, creo que cada 2 anos sairía o seguinte, me parece que poñía por algún lado. Non vexo que non me ten sentido facer unha triloxía e facer 3 xogos de mundo aberto. Non lle vexo... Assassin's Creed. Claro, pero que Assassin's Creed non está plantexado en ningún momento como triloxía. Solo a de Ezio, e non creo que estivera dende un orixe planteada como triloxía. E non son un mundo aberto da envergadura de The Witcher. Ni de longe. E non teñen a infraestructura que tiña Ubisoft. Ubisoft traballábase todo o día en Assassin's Creed. É dicir, porque cando pechaban en Singapur, comezaban a abrir en Francia para seguir traballando nel. Claro, e van traballando eso en xogos que son independentes, cada un é un mundo aberto e tal. Eu en The Witcher non lle vexo tanto sentido que fagan 3 mundos abertos distintos con 2 anos de diferencia cada un. Pareceme un pouco locura. Non, pero a ver, eu lle vexo sentido, non, pero probablemente é o que faga por un motivo moi sinxelo. Ti vas pagar 70 euros por un xogo de 15 horas de The Witcher como consumidor medio que vende The Witcher 3? A que non? Non sei.
Creo que hai outros modelos que poden facer, o sea, igual que Assassin's Creed agora estás planteando facer xogos máis compactos. Pues Sí, porque en paralelo os pode facer. Dato. Bueno, estes Pero están facendo 5 en paralelo. Non é o seu xogo principal, é dicir, ti pensa unha cousa. Canto É que esa é espazo de outra. tempo hai entre Origins, entre Odyssey, entre Valhalla? Claro, pero que están traballando equipos separados en cada un deles. O E sea, por que te pensas que están expandindo o seu equipo estos señores? claro, pero moito teñen que expandir traballando en 5 proxectos a vez. Que polo menos 3 sean mundo aberto, non. Non ten ese, non ten o músculo que ten Ubisoft. Tamén penso Claro que que non, agora joder, estamos pero é o nun... que aspiran. Tamén penso que estamos agora nun momento diferente. Dicir, antes, cando saías a presentar un xogo de mundo aberto, o que dicías é o máis grande da historia. Dicir, todos lembramos o que dicían cando saiu Fallout 76, te vai ser 4 veces máis grande que Fallout 3. E a xente xa empeza a estar un pouco ata carallo disso. Claro, decir, agora cando saiu The Witcher 3. Claro, é dicir, é un mundo aberto enorme, non sei que. E agora cando o de Twilight 2 dixo mesmo, a xente botoxe a cabeza, en plan, para onde vas ti con 200 horas de xogo que non sei que vou facer con elas. Eu penso que agora a xente xa non quere xogo. A ver, falo, tampouco preguntei a todo o mundo. Pero penso que tampouco a xente está tan quere tanto xogos tan masivos. E na que despois, por outra parte, está o Valhalla e foi a Assassin's Creed que máis vendeu. Efectivamente. É dicir, a ver, os xogos de mundo aberto enormes se fan porque os números respaldan iso. A mí non me gustan tan grandes porque ao final os acabo deixando aí esta Valhalla, pero a realidade é que a xente os pide. E tampouco necesariamente teñen que ser tan grandes como The Witcher 3, pero sí, por exemplo, me imagino 3 The Witcher 2 seguidos, Sí. con ese espazo de tempo. Sí, eso sí. Por exemplo, unha das críticas que lle escoitei sempre a Elden Ring é que as primeiras 50 horas é o mellor xogo da historia, as seguintes é unha merda. É dicir, faise bola, non se avanza, innecesario, repetitivo, As 50 etc. primeiras horas son as boas, capas. Sí. É dicir, polo que escoitei foi ata que chegas á cidade do centro, sei que hai unha cidade no centro, ata aí o xogo está de puta madre, é unha maravilla de xogo. A partir de aí que chegas á neve, non sei que, o xogo xa vai para baixo. Dime, 50 horas para disfrutar da parte boa e outras tantas para aburrirme mesma. A min o... Non sei se parece unha boa premisa. Canto me levo a min... Hombre, calquer Dark Souls xa te levo uns 30 horas por aí. Coño, o xogo inteiro. Claro, claro. En fin. Que toca agora? Docs Opa. para todos. Steam Decks para todos. Vale, nada, Steam vende a anunciar que xa ten suministro, que xa podedes pedir Steam Decks, que xa las entregan, que ten stock, acabouse o problema, que lle den os competidores, que xa falaremos, e que tamén xa podedes mercar o dock oficial de Steam, porque xa había un por aí non oficial, polo que estive vendo. Ah, por 100 euros. Por 100 euros, efectivamente. Por 100, bueno, logo, pois que a diferencia do de Switch non mellora as características, en plan, non reproduce a unha resolución maior, porque xa o fai por defecto a Steam de Kenshi. Non sei, iso me parece de menos, o me parece de máis e que me sumes 100 euros. Correcto. A ver, o hardware de Steam, vos sí, barato ni de broma. Mi madre. É que, a ver, espera, que me ubique unos prezos porque non estou lembrando moi ben. Sobre 500 o modelo O típico. máis barato son 4,20 e o modelo decente en espazo son 5,49, o sea, o intermedio se estaría poñendo en 650 euros de consola, dock incluído. Ajá. Curioso, porque con eso me merco a Switch. Claro, pero que tamén aquí hai un tema que realmente a quen lle vai interesar a dock para unha Nintendo Switch, é dicir, xocas no PC, sabes? Claro, é dicir, o único xente que ao mellor viaxe moito, non quera xogar nun portátil
e quera ter simplemente eso, quera ter a Steam Deck para o tren e despois chegar a casa e directamente conectarse e non ter que marcar un PC gamer, que lle poida interesar. Senón, Hombre, a ver, para xogar na miña habitación, por exemplo, é dicir, eu estou nunha oficina aquí, pero na miña habitación obviamente non me vou arrastrar o PC, e se eu quero poñer na tele da miña habitación, pois preciso o dock. pero ti mercarías para xogar na tua habitación, pagarías 100 euros máis? 100 euros non, se tives un prezo decente, sí. Claro, por iso refírome a este prezo. Decir, que uso pode ter? O único iso, é dicir, de... Claro que sí, que non teñas un ordenador e utilices como Claro, sustituto. e utilices como sustituto, o mellor que teñas dúas casas, sabes, e o deixes nunha, plan de, bueno, pois na miña casa principal teño o meu ordenador, pero despois cando vou á casa da aldea, pois deixo ali o dock e podo xogar como se estivera aquí. O único que se me pode correr. Fai unha boa pregunta, Farón. Dame un segundiño que o vin antes. Veamos. O que non era oficial de que estamos falando de Switch, de Steam Deck ou de... Do dock, imagino. Steam Deck. Me levanto un momentiño. $60. E sacaron unha nova versión con, bueno, con DisplayPort, me parece mellorado ou algo así, pero bueno, $60. Pagaríades por 40 euros máis a diferencia e colleríades o oficial ou non? No, nin de coña. Eu non collería Steam Deck, así que... O sea, honestamente, se teño un por 60 euros, que ao final é que, non sei, isto como o dock de Switch, a xente merca oficial como se fose un aparato super complicado a nivel de electrónica que flipas. A ver, non me jodades, é unha placa electrónica con 4 conectores, coño. Isto fai calquera fabricante chino. Con mellores materiales ou peores materiales, outro tema. Pero non é un aparato electrónicamente complicado e honestamente se me aforro 40 euros merco este. O sea, sinto moito. Joder, este Non pago 100 euros por un dock. o que che fai basicamente é ter conexión a internet e salida HDMI. E o que vendes, compras por Amazon por 15 euros para o móvil. E de feito, eu teño un cebolo que fai de dock para Switch que me custou 15 euros. E na miña tele funciona perfectamente. Cando fomos por aí de vacacións, funcionou perfectamente. E outro día me pasou que nunha Smart TV dun amigo non funcionou porque era unha Smart TV desta das novas de Samsung que non sei por qué non recoñecía ben esa entrada HDMI. Pero nunha tele normal que non sexa Smart TV funciona perfectamente. O sea, provei en 3 diferentes. E nas Smart TV, pois non sei, habría que probar un pouco cada unha, depende do sibarita que sexa, pero vamos, me refiro que non deixa ser unha placa electrónica con 4 conectores, joder, o sea, 100 euros por iso, puf, non. Se podo pagar 60, prefiro pagar 60, obviamente. Bueno, tenemos que facer tempo para que volva o presentador. Sí, porque aparte tamén lle toca el falar. Pois nada, quedouse bo día. Joder, a verdade é que xa desbloqueei o meu primeiro drop de Overwatch. Estou no segundo polo 15%. Bueno, eu aproveito para dicir que estiveme baixando o Warmongrels e igual se mañán non tiña despensado ningún, igual aproveito mañán pola tarde ou así para facer o directo. Eu mañá non vou estar na casa, así que a topísimo. O sea, se te vexo, te verei por aí no móvil un ratiño. Pero vamos, me refiro, non vou facer directo. Correcto. E os outros marchave cando chegue que non atepa ninguén. Pois non era mala esa. Facémonos unha captura do fondo, poñémola. Espera, ten de fondo un becho destes, como se chamaba? Hostia, é verdade, eso era de uns debuxos. Como se chamaba? Analizando o setup de Dina. Tamén ten cunchos aí. O rollo, pero... Sí, eu lembro frames da serie, pero non me sai agora como se chamaba o... E ainda tengo o cubo de Rubik desfeito. Por certo, Reseu, agora que andas polo chat, mirei outro día un cubo de Rubik
que era así. Dúas pirámides, unha invertida. Sí, efectivamente. E a cousa é que dentro tiña un knob feito de fíos. E a cousa é que ti tiñas que ir desenmañando o no para poder quitalo. E dixen, Sí, falando do Steam Deck. no, estamos falando do que tes aí detrás. Do cubo de Rubik desfeito e do boneco. Ah, sí, tivemos, como se chama? O bonte, unha punición. Pode ser que iso pasase. De que serie era o boneco ese? É de Megabots. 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 Cántame que o di como Pues unha claro, cousa joder. así supernatural de todo o mundo coñece esta puta serie, sabes? Claro. Claro, Megabots. Joder. En fin, que che toca falar, Adrián, sobre Disco Elysium. Bueno, pois saliu esta semana. Saliu esta semana que os desenvolvedores principais de Disco Elysium foran expulsados do estudo, pero ademais xa non foron expulsados recentemente, sino que algúns levan prácticamente un ano fora do estudo, polo que lin. Acabamos de perder a Antón, sí. Bueno, houve así unha reacción bastante, non sei, contraria a iso, a ese feito. Había bastante xente que decía, joder, é que tal cual a trama do xogo. Estas xente son os capitalistas de tal, porque ademais creo que se foran básicamente porque o tipo que puña a pasta dixera que se iban ir. É que basicamente Disco Elysium, é dicir, a cousa é que tiña unha especie de cooperativa e tiña unha organización horizontal. Entón, xa foi bastante complicado facer Disco Elysium, xa houbera problemas e tal. Claro, o que é chamativo é que precisamente do que trata o xogo é que ao final o capitalismo devorara o propio xogo e que estén facendo unha secuela, claro, sen as principales almas mater do primeiro xogo. Están facendo unha serie, xa teñen varios plans. Entón, claro, a comunidade como que non está recibindo moi ben estas cousas. Non está chistando moito todo o que está pasando ao redor da saga. Bueno. E que aparte, non sei se o biches, pero sí, saiu, penso que fai como unha semana ou un mes, ou, bueno, non sei, non ubico exactamente cando pasou, pero xa fai uns días. O estudo este presentou, o sea, dixo que tiña certo interese en xogos como servizo. Sí. Si eu lino foi como... Igual hai un cambio de rumbo aí. Bueno, puta publicidade de mierda. Intimísimi. É dicir, é o equivalente a abrir un McDonald's na Praza Rosa de Moscú. É dicir, sí, o sea, dixeran que fora algo así como dixeran que teñan certo interés en xogos como servizo. E nos NFTs faltaba allí. Estaba por aí tamén anunciado unha secuela. Sí. Que está en desenvolvemento, de feito. Pois a actualización que meteu Antón desa nova é que un dos que se foi dixo que non sabía si o estudo tiña suficiente equipo. Desculpa. No. Si o equipo tiña suficiente xente para sacar a secuela adiante. É que o mellor
que se quedaban sin secuela. Sabes que me acaba de parecer mazo bonito? Que nesa páxina hai un tráiler de Disco Elysium de Final Cut que hai un logo de Stadia. Traballo que se aforra. E logo a parte que non entendín é o de que foron despedidos baixo falsas premisas. Que o titular, o sea, non sei se estou entendendo a frase. Bueno, eso se o dirá un xulgado. Se foi decidido. Bueno, non sei como será a legislación laboral. O sea, false premises é improcedente. Eu entendo algo así. Pero bueno, dependerá do que digan por ali, das leyes laborais que haxa por aí adiante. Bueno. Pois nada, o capitalismo supera unha vez máis a realidade e Agora vamos a facer aí un discurso. Outra vez. Bueno, primeiro. Un segundo. Que teño un... Vale, xa está. Vale. Primeiro, temos aí un maravilloso tráiler que recoñezo que sorprendeume, non o esperaba. Vale. Non sei se é positivo, bueno, non sei, de momento diría que é positivo, why not? É que ese era o problema, que o estaba poñendo o tráiler, pero non se vía, porque non sei por que non está actualizando ben o OBS. Bueno, o que estás vendo en pantalla é o tráiler de presentación do novo Need for Speed, que se chama Unbound. É como unha especie de mistura entre o que pode ofrecer o motor Frostbite de rollo realismo en canto a flexos, iluminación e tal, mesturado cunha estética así rollo manga de persona, o sea, manga pero representado en 3D. Bueno, non sei se manga, anime ou como chamarlo. É unha especie de cel shading. Sí, non sei. E a verdade é que me parece unha mistura curiosa e chamativa. Non sei se este vai volver un pouco a ese rollo dos underground, que ten pinta de que sí. Non sei se simplemente no estético ou no tipo de progreso de xogo e tal, pero recoñezo que cando comezou a aparecer Criterion a facer os Need for Speed, os primeiros, guai, pero a partir de aí xa me pareceu too much grindeo, non me estaba interesando demasiado. Pero estéticamente recoñezo que este chamoume a atención. Bueno. Sí, parece un toque gris. A mí lembroume como era a peli esta de coches que era todo un yankee que aparecía en Tokio e se puña a competir nas carreras de Drift. Non era unha de Fast and Furious? Tokyo Drift? Sí, había unha que era... como se chamaba? Ah, sí, vale, era ese. Non sei por que estaba pensando que tiña outro nome. Pero era sí, que a terceira que realmente é a quinta ou non sei que. Sí, na que aparecía onde morría o señor chino de melenas. Bueno, xaponés, ou non sei que era. Que o único dato importante que ten esa peli é que Vin Diesel fixo cameo para poder quedarse cos dereitos de Riddick. É o última información. Katanas nesa peli. Xa non me lembro. Katanas chinesas. Espero que sí. Bueno. Pero bueno, en calquera caso, iso non sei, simplemente me chamou a atención. Os últimos Need for Speed eu penso que non tiveron o rendemento que Electronic Arts esperaba e non sei que vai pasar con este, pero bueno, polo menos parece un pouco máis curioso. E agora xa vos vou dar a vara con Overwatch. Levo toda a puta semana xogando Overwatch. Dato. Pero bueno, imos empezar coas novas, por orden. Gústame como está escollida a imaxe.
Pero, bueno, a cuestión é que os cosméticos de Overwatch se desbloquean dun xito diferente a como se desbloqueaban antes, por un modelo free to play e tal. Agora necesitas unhas moedas douradas, das cales podes obter semanalmente un tope de 60. E claro, botando o cálculo, desbloquear certas cousas leva a hostia de tempo. Entón hai un tipo que, bueno, non sei, fixo que non sei se eran todas as skins de Kiriko ou todas as lendarias ou non sei que hostia. Bueno, a cuestión é que grindear para, o sea, farmear moedas progresando no xogo e facendo todo iso lle levaría 5 anos no modelo free to play ou unha burrada así. Bueno, a cuestión, máis aló do dato concreto, é que este novo modelo implica que esas moedas de momento se consiguen de xeito moi lento para que ti pagues. E claro, isto non sentou moi ben, porque antes as skins lendarias, pois vale que viñan en loot boxes que a ninguén lle molaba demasiado o formato, pero as podías desbloquear xogando. E agora, non, bueno, sí, pero tardas unha burrada absoluta. É como, por exemplo, a nova de, sí, mira, en 100 horas, bueno, isto non sei se o sabedes, non sei se vos o sabía a semana pasada, non estiu, que todos, sí, o das 100 partidas, para desbloquear todos os personaxes e nunca xogaches a Overwatch. Resulta que logo unha persoa fixo análise disto e igual era máis ben 150, por moito que Blizzard dixera que eran só 100. E claro, 150 partidas igual son moi, bueno, non sei, hai unha serie de cousas de grindeo de Overwatch que agora mesmo, bueno, vale que estos son skins e me axudan bastante no sentido de que, bueno, non te afectan ao xogo, así que, mira, podes xogar perfectamente igual, pero de desbloquear personaxes sí que estive un pouco máis feo. E bueno, pois, non sei, adrede desto, ímonos saltar unha cousa, imos ir a isto, Adrián, non sei se ves o que teño subrayado. Esta de aquí, vale. Sí, que estive lendo antes precisamente que agora mesmo o pase de batalla ten unha serie de skins e a última é unha skin que lle chaman skin non lendaria, sino skin mítica. Por que lle chaman mítica? Porque é unha skin que desbloqueas, pero lle podes cambiar entre 3 cores, 3 máscaras, 2 espadas e unha serie de cousas de personalización dentro da propia skin. É como unha especie de skin personalizable con diferentes facetas. E polo que, o sea, polo que digo o artigo, lles levou 1 ano facer esa skin. Como O cal, recoñezo que me quedei bastante pillado con iso. Non sei a cantas persoas tiñen facendo esta skin, ese outro tema, non? Pero a cuestión é que lles levou 1 ano e na propia nova, cita textual, saen dicindo que realmente é unha gran inversión para o equipo e se precisan moitos recursos, pero creen que paga a pena, porque é un reclamo suficiente como para que a xente merque o pase e tal. Tamén é certo que é unha skin de Genji que é un dos personaxes máis queridos do xogo. Parece que non, pero esa mierda tira moito. Pero sale entón, aquí pues, abaixo a skin en cuestión ou... Pois non, pero se queres xa busco. No, era curiosidade máis que nada, sabes? O sea... É o que hai agora, ter que chino farmear para sacarme skin de Genji e poder ser un verdadeiro weaboo. Curiosamente se parece bastante ao rollo Cyberpunk esa skin. Pero a skin, para que te fagas unha idea, mira, te paso por aquí un link. É a seguinte. Por onde mo pasas? Lo poño aí na... Upa. Eu non quería facer iso exactamente, pero bueno. Por onde mo pasaches? Ou por onde... Copia o enlace que puxen aí na... como se di na folla. Ah, vale. E o que lles levou un ano facer, basicamente, foi iso. Si dá un segundinho, por favor. No, sí, chula está. A cuestión aquí isto ten 3 recolores, lle podes cambiar na 3 máscaras diferentes, ten 2 espadas e non sei que máis carallo tiña. As tatuaxes, tamén ten 3 tatuaxes diferentes que lle podes cambiar. Lle levou un ano facer isto, aparte unha skin que se lle abre a máscara, ten diferentes efectos, non sei canto. Lle levou un ano facer isto, eu flipei.
O sea, honestamente, flipei bastante que, o sea, porque se o pensan e porque obviamente fixeron un estudo respecto disto. Pero flipo bastante con que lles compense invertir un ano en facer esta skin. Pero bueno, está ben, supoño. Pero bueno, a cuestión e o importante de todo isto é que, bueno, estos días non sei se o sabíades, pero houve unha certa polémica con este xogo porque para poder xogar te pedía verificación por SMS, o cal implica que tiñas que ter un móvil vinculado a túa conta de Overwatch para poder xogar. E moita xente se queixou disto. Entón, que fixeron? Quitaron, como se di, a verificación por SMS, pero só para as persoas que xa tiñan Overwatch 1. E entón, saiu Activision dicindo, bueno, non pasa nada, nos imos facer o mesmo. E me pareceu moi bonito. Está moi ben que o quitasen despois de que todos os que tiñamos Overwatch 1 desemos os teléfonos, sabes? O sea, guai. Entón, a mí que era unha medida que non me gustaba moito, pero a cuestión é que, bueno, o quitaron para a xente de Overwatch 1, para do 2 non, o que me parece un pouco F, e agora viu Activision e dixo, bueno, pois eu tamén. Chama a atención o rollo de que non o vira, de que non permitan os teléfonos de prepago. Ah, sí, iso teñen bastante perseguido. É algo moi de Estados Unidos de películas, tamén che digo, de o típico de vamos comprar un teléfono de prepago para facer unha chamada aquí a conseguir a droga e rompemos o teléfono e ala. É que o O mesmo pero versión gamer, vou facerme unha conta no Overwatch para poder rajar da xente. Aquí, ata que foi o do 11M, máis ou menos era igual, é dicir, que ibas a unha tenda, comprabas unha tarxeta prepago, ninguén che preguntaba. De feito, vendían tarxetas prepago no supermercado. Despois do 11M, non. O sea, había que darlle os datos e tal, por rollo de terrorismo. Pero os teléfonos de prepago non son os teléfonos de saldo, ¿no? O sea... Sí. Sí. Sí, o sea... Antes, claro, ti antes do 11M ibas a un supermercado, collías unha tarxeta de prepago de calquera compañía e levábala. 11M ou 11S? Eu penso que foi do 11M en España. E levábala. Que pasa? Que despois foi cando se deron conta de que tarxetas de prepago non tiñan ningún dato asociado e que o mellor había un problema aí, de que se alguén facía chamadas non sabían quen carallo fixera esa chamada, podían só triangular por onde fora. Entón, a partir de aí, xa para facer unha tarxeta de prepago tes que ir á tenda, ensinar o DNI, etcétera, etcétera. Pero bueno, en calquera caso, que me desvío un pouco do tema, pois nada, que polo visto a Modern Warfare 2, o novo Modern Warfare 2, que é o que vai sair non sei se sai este ano xa, ou é o do seguinte ano, non sei, que non sigo moito Call of Duty. Pero a cuestión é que bueno, que lles vai pasar o mesmo, o que é un pouco mierda, pero a mí é unha decisión que non me gusta moito, pero bueno, é o que hai. E adrede disto, e aquí xa ven o importante, o que me pareceu guai, e o que recoñezo que vin onte ás tantas da mañá según saiu, foi que publicaron un novo corto animado de Kiriko que imos ver agora, lle damos 10 minutos de descanso a Adrián. Así que si, vos ides comer un vídeo de 7 8 minutos de Kiriko. Benvidos a Galizan Gamers. Que carallo é Kiriko e porra teño que ver un vídeo del? É o mesmo me estaba planteando. Pois agora saberedes. O peor é que non teño directo posto, entón son 10 minutos de silencio. Non, porque te suena a cena... ¿Donuts para cenar otra vez? Benvidos a Overwatch, Juan Antón. Eu estou xogo ben así que yo. Con virutas de chiles. ¿Le apetece uno? No, gracias. Espero que tú y tu madre los disfrutéis. ¿Está aquí? No me lo diga. Con la aspiradora. Sí. ¿Sabes? Hoy ha venido alguien a trabajar conmigo. Tiene muchísimas ganas de verte. Hola, conejita. Oye, eso se te da muy bien. Pues claro. Ah, mira, tengo algo para ti. Oh,
¿Qué tal me queda? Bueno, ahora tengo que irme. Chao, Kitsune. Señor Yoshida, deséeme suerte. ¡Mamá! ¡Has venido! Oh, Kiriko, aquí no estás a salvo. La semana pasada hubo un robo a mano armada en el edificio. No tenías que haberte mudado. Ah, te he hecho la compra. Mamá, estás exagerando. No estoy exagerando. Oye, dime que esto no es tu cena. Kiriko, ¿en serio? Mamá, mírame. El espíritu del zorro me protege de todo. Como a la abuela. Tu abuela falleció. Y no voy a perderte a ti también. Pero mamá, el espíritu del zorro para las balas y regula el azúcar. Es un espíritu multiusos, multiusos. Como la harina, con la que hacen donuts. Tengo una espada, ¿sabes? Estoy bien y súper a salvo. Mira, paso las noches en vela, preocupada por ti. Ya no entrenas conmigo. Kanesaka se desmorona y no sé cómo protegerte. Pero entonces no me superó. No alcanza, Kiriko. ¿Cómo? Es decir, ¿dícenos anos aquí el marcha? No creerás en el espíritu del zorro o en lo que me enseñó la abuela. Pero cree en mí. Soy más fuerte de lo que crees. Esta merece que lle cortemos as novas. Lo eres. Me gusta uno vendo a un 75 por a verdad. Enténdese bastante ben. Eu estou mirando outra cousa. ¿No te das cuenta de que es ridículo? No te preocupes, mamá. Me protege el espíritu animal imaginario. Tu hijo nos debe un buen montón de dinero. Ya os lo he dicho, yo no sé dónde está. ¿Crees que esto es un juego? ¿Crees que el espíritu del zorro te protegerá? ¡Somos Hashimoto, tío! ¿Tanto te cuesta comer algo de verdura? Está el apio. Pepinillos, lo que sea. Solo quiero lo mejor para ti, Kiriko. ¿Kiriko? Creo que me van a hacer falta más patatillas. Os voy a partir la cara a todos vosotros. ¿Qué? ¡Nadie amenaza a los Hashimoto! Oye, espera, no quiero que me partan la cara. Voy a pedir ayuda. Tijetas, el shock. Somos Hashimoto, tío. Los Hashimoto. Habéis saqueado la ciudad. El barrio. Y a las personas. Mucho tiempo. Quiero que le deis un mensaje a vuestro jefe. Kanesaka está bajo mi protección.
¿Estás bien? ¿Qué kitsune más valiente? Mólame moito ese detalle que está pasando ahora no vídeo da linguaxe de signos. Haciendo muy rápido. Gracias, Kiriko. Kiriko. Mamá. Tienes una herida. Me curaré. Moi en desacordo con que iso non este no Debí dejar videoxogo. de entrenar contigo, después de todo. E si falgo self-heal. Tal vez haya juzgado a tus donuts con demasiada piedad. Tal vez volver a casa durante un tiempo no sea una idea tan mala. Eso me haría muy feliz, hija mía. Mamá. No llores, ¿vale? Si lloras... É maravilloso porque eu levo un rato que se me acabou o vídeo aí rato e dende entón non deixo de escoitar bolsa de patatas masticada a Dina. É o único que escoito. É simpático porque no directo eso non se escoita porque eu estou muteado. Eles me muteo no ninja tamén. Pois ala, xa está. Pois nada, a cuestión é que Kiriko basicamente é o novo personaxe, o último que meteron, que para a xente que temos Overwatch 1 ou para que a xente que teña o pase se desbloquee instantaneamente, pero para quen xogue free to play sen ter xogado previamente un, se desbloquea a nivel 55 do pase. É dicir, que igual ainda tardas unhas semanas entero. Entón, pois, bueno, a cuestión é que lle sacaron este corto animado, que a verdade é que está moi ben. E, bueno, pois se deron un pouco de lore e de contexto ao personaxe de Kiriko. E ata aquí as millas novas sobre Overwatch. Ben... Non te levaches un 10% de directo. Vale, pregunta, ¿temos algún...? Ah, sí, temos un par de novas, vale. Pois entón agora rematamos a parte das novas xerais e toca un pouco a parte de opinar e de polémicas varias ou non tan polémicas. Entón, vamos a ver. Isto que é sobre competidores da Steam Deck, ¿no? Sí, básicamente sobre cousas que foron aí xurdindo un pouco, tipo como a consola de Logitech que saiu aí atrás, que estos días subí unha foto Kojima dicindo grazas Phil por regalarme esta consola, e unha foto da consola de Logitech e todo unha especie de felación visual que a ninguén te apetecía ver porque nos dá igual o que vos regaledes un ou outro, pero vale, ok. Pregunta, podemos dar un strike polos anuncios da roupa interior das páxinas de videoxogos? Porque sería un troleo importante. Espero que non. Por se acaso podes baixar un pouco ou darlle a ocultar o anuncio, eso tamén se pode facer. Sí, estaría... Ah, mira, se ha cambiado o anuncio. No, sí, cambiou, pero... Pero vou nos quitar por si acaso, porque... Mazo A cuestión é, por que che están saindo eses anuncios? Que tes nas cookies?
ia ter nada, porque o Chromium precisamente o uso para entrar neste tipo de páxinas. Que non- Adrián, cal é a lencería que te fai sentir sexy? Esa é a verdadeira pregunta. Correcto, píntame como una de tus gamers francesas. ¿Por qué no sé? Non sei se quero entender ese comentario. É unha referencia de Titanic. Pero, ¿cómo que Por que non non se se me oe case nada a Dinar? ¿Cómo que no se me oye? Casi nada. No me jodas. Vamos. Hola. Bueno, a cuestión que non sei se o bichedes, pero saiu por aí esta consola que, bueno, hardware AMD, que leva unha 6800U e, bueno, non deixa de ser unha competidora de Steam Deck. E, bueno, saiu un pouco o anuncio algo despois de que houvese rumores de que Valve estaba traballando nunha nova versión de Steam Deck, que a xente entendeu como Steam Deck 2, pero, bueno, iso realmente nunca se dixo así. Estos señores pois sacaron a súa propia consola, pois un pouco para intentar, supoño, facer un chisco de competencia. E por outra banda saiu a de Razer, que é unha consola que saca Razer en asociación con, como se chama esta outra marca que nunca me sae, con Verizon, que é unha consola basicamente para xogar a cousas de móvil e a plataformas de xogo en nube. Obviamente agora Stadia xa non, porque, bueno, F por Stadia no chat, pero bueno, dixeron que ia levar un procesador Qualcomm e que, bueno, que ia dar 140 frames, e xa me dirás para que queres 140 frames nisto, para fundir a batería antes, supoño, por outra cousa. E pouco máis. A cuestión é que, claro, non sei, ao final isto non deixa de ser un pouco este rollo de, obviamente, non co nome de Valve, non coa publicidade que isto implica e con cousas varias, pero, bueno, non deixa de ser un pouco competencia da Steam Deck, polo menos, bueno, máis ben a primeira que a segunda, porque a segunda é máis rollo móvil, pero, bueno. E non sei, a ver, a ben, por un lado, non sei que opiñades vos, me parece ben que Valve teña competencia, porque todos sabemos o que pasa cando Valve non ten competencia, que durmen as musarañas durante anos. Eu, sinceramente, non lle vexo competencia. É dicir, non sei... Xa me costa justificar unha Steam Deck, pero coa Steam Deck teso se che gusta xogar en consolas, se che dan ben os mandos, é dicir, todo o contrario a unha persoa como a min, coa Steam Deck esa justificación de, vale, tes toda a biblioteca de Steam disponible. Con estas consolas que saen, Home, esta primeira, basicamente, podes meter un sistema operativo. sí, pero es que podas meter un sistema operativo, eso significa que lle vale a un 1% da xente do mundo. Podes meter Porque- como es. Porque, sabes, eso é como decir, é como da Steam Deck, de que sí, lle podes cambiar o sistema operativo, xa, vale, pero quen carallo vai mercar unha consola para andar cambiando o sistema operativo? O sea, é que vexo menos probable que alguén merque unha consola para cambiar o sistema operativo que alguén xogue en Linux directamente. O sea, o vexo bastante menos probable. Pero, entón- ¿qué sistema operativo trae esto por defecto? Que é o que estaba mirando. Creo que trae un porque Android, ou algo similar a Android. Esa é A outra que de Razer sí leva Android, pero a primeira non sei que leva. La de AMD. ahora non a teño. Pero vamos, e esa outra de Razer é que é un maldito móvil, o sea, Sí, non, a de Razer é un móvil potente para xogar. se queres algo máis grande para xogar, compra unha tablet. Ou cómpralle uns mandos destos que acoplas ao móvil, ou De feito, Razer ten un desos, que Non sacou sei. fai pouco a versión nova. non sei, sí que estou de acordo co que dicías de que a Steam falle falta algo de competencia para non dormirse.
Pero vamos, é que pego un beso a competencia aquí. Que a ver, eu por unha que lle vexo a isto, que isto ten considerablemente mellor hardware que a Steam Deck a primeira, pero aquí pon que incluso co desconto inicial te vale $900. Nada máis que engadir, señoría. É dicir, efectivamente, isto leva un Ryzen Y dos novos, bueno, versión 1, pero levará unha gráfica potente, non digo que non, pero que vale. Versión non que vale a para ver, duros. É que case compras dúas Play. cal é a versión do Ryzen? E a versión 1, non sei se a versión que levan os portátiles ou non, estou moi seguro. É que a 1 nunca me lembro de que carallo versión é. Porque isto, a arquitectura desto que ARM ou x86? O sea, é un portátil con forma de consola ou é un móvil tocho? Con forma de consola. É a pregunta. En forma de chapa. Os SUS son os que levan gráfica integrada, joder. Nada, non estaba eu confundindo cousas. Vale, que isto non é, o sea, sí, estaba eu cruzando cousas. Os Ryzen que levan 1 son os que xa levan procesador gráfico integrado. No, espera, si no, isto ten que ser x86. Que pon aquí as especificacións e tal. Isto basicamente é unha GPU de... O sea, aquí o sea, falamos que a prezo normal vais a ir a $1.200. Sí, Que o cambio siguen sendo 1.200 euros ou un pouco máis a día de hoxe. Probablemente máis, porque aparte hai importación e tal. Sí, aparte, o sea, isto leva unha GPU de 12 núcleos e a CPU de 8 núcleos de 16 fíos. Que por outra banda dis, para que queres iso para xogar en portátil? A portátil menos portátil de historia, porque a 1.200 pavos digo eu que a moito non a meneo, É que... canta memoria ten? É que non lle vexo competición, sinceramente. E aparte de eso, que non teñen o forte que ten Steam de ter... Steam? Pero como non ten o forte que ten Steam de ter Steam? A ver, depende que sistema operativo teña integrado, pero... O sea, sí. Si levo un Ryzen... Claro, porque a de Razer entendo que é máis formato móvil ou tablet, pero isto ten pinta de ser máis Steam Deck que, sabes, que un móvil tocho. Entón, non vexo motivo polo que esta consola non podería ver co SteamOS. Podería telo e Steam funcionaría, pero estamos outra vez na diferencia entre porque Mac lle saca teóricamente mellor resultado ao seu sistema operativo que Windows. Pois en principio Steam Deck está feita para SteamOS. E Steam traballa para que todas as actualizacións, todos os parches, todos os xogos funcionen ben na Steam Deck. Sí, a ver, eso ao final pode redondir en todo. O sea, Steam das cousas boas que fai é que ao final o que estea funcionando ben en Steam fai que funcione ben en Linux, fai que calquera que instale un sistema operativo similar, pois tamén lle vai a ir ben. Pero non sei, é que non lle vexo competencia. Estás pagando máis por algo que che ofrece o mesmo, porque para xogar en portátil... Estaba lendo aquí que esta consola teña unha review feita nesta páxina e levaba Windows 11. Bueno, Windows 11 supone que ter un pouco máis do asunto, pero en todo caso sigues podendo acceder ao catálogo de Steam. Home, xa de plano, se me dis que me ofreces Windows 11, o sea, que me ofreces un sistema operativo de verdade, non SteamOS,
Pois xa me sirve para máis cousas e me podo plantexar facer máis cousas na consola. É que acabo de pensar unha cousa, si corre Windows 11, entón xa pode correr Xbox. Sí, que creo que vendían como que podía ter o Game Pass, pero claro, tens que suscribirte tamén ao Game Pass. Xa é con a Steam OS que comprar os xogos en Steam. Sabes? Creo que non é comparable unha cousa coa outra, eh? Non, de feito, é máis reclamo do Xbox Pass. Dato. Por un motivo moi sinxelo. Depende do que Porque precisamente o pase de Xbox é o que está rompendo un pouco os esquemas a hora de vender Xbox. Porque antes ti tiñas que mercar un pack da tua Xbox cun xogo e tiñas un xogo. Pero agora ti mercas unha Xbox e tes o Xbox Pass, non tes un xogo, tes os que te saia dos huevos e non tes que pagar os xogos individualmente. Claro, Hai moita pero xente que agora está mercando o Xbox baixo ese reclamo. Xa non tes que mercar 70 euros de xogo, senón que pagas unha suscripción e tes o que te dé a gana. Claro, pero que aí temos unha cousa, que ese é un debate que existe nas consolas porque nunca tiveron retrocompatibilidade ata agora. En PC e, polo tanto, en Steam, ti tes todos os xogos xa dende antes e non tes que pagar 70 pavos por un xogo, porque se queres xogar a xogos de hai anos, telos por 5 euros. Se queres xogar xogos que saigan agora, en 6 meses telos a metade de prezo. Sabes? Pero sigues tendo que pagaros. Si non os tes. Non sei, é que o reclamo que lle vexo o único reclamo que lle vexo diferenciador de Steam Deck é poder ter o que xa tes e telo en portátil. Para xente que lle mole xogar en portátil. Para todo o demais, baste a Switch. Non lle vexo a necesidade de outro. De feito, a ver, por non sair do meme, a Steam Deck ao principio vendíase como a portátil onde xogar Elden Ring. Sen ir moi longe. Sí. Vos mercaríades No. unha consola desas? Xa non xogo un portátil. Agora mesmo, non. Se me moves un pouco máis, por períodos prolongados de tempo, bueno, entón sería unha cuestión que plantexaría. E dependendo das miñas rutinas nese momento. Pero agora mesmo non. E cal te plantexarías? Poñamos a Steam Deck e vamos poñela co dock 650, non? Dixemos antes. 650 ou 1200 desta. A de Android xa non a conto porque pa que. Home, obviamente, se me tivese que comprar unha, mercaría Steam Deck a de prezo intermedio seguramente co dock. Sí, por eso dicen 650. Co dock ese de 60 euros. Ah, bueno, pues entonces 6. O 610. E aínda así sería un gasto da hostia e dependería moito de non poder xogar no meu PC en períodos prolongados de tempo. E que é eso? Claro, pero entón xa non estás falando de comprar, de cal te comprarías? A Steam Deck ou a... Bueno, sí que falamos diso, pero non sei se me explico. No, explicar non explico. O caso é que non comprarías esta porque comprarías a Steam Deck, é que ningún de nós está pensando en comprar ninguna destas consolas. Sí, pero bueno, poñéndonos no caso é que entre esas dúas opcións que habería, ¿no? Non sei, cos 600 euros de diferencia creo que dá para mercar bastantes xogos. Sí, a ver, claramente non está enfocado, o sea, atacan a segmentos de clientes diferentes, o sea, de mercado diferentes, porque ten que sobrar moita pasta para que esta consola sexa un gasto que non che importe demasiado. O sea, Sí, no, a ver, así de boas a primeiras, isto é para un público con poder adquisitivo xa máis consistente. Non é unha compra de impulso de un pai que vai á tenda e di, pois mira, lle compro unha Switch ao meu rapaz. Bueno, depende de que parte, de onde sea ese pai. Bueno, si igual es un pai andorrano pode ser, pero... Ia dicir de que parte de Madrid, pero... Para aparatos como iPhone, correcto. De acordo con esa apreciación. Pero... por tanto, bueno, iPhone. Pero... É que... Como se chama? É que este prezo
é o prezo que pagarías por un portátil bo? Home, no, portátil A ver. bo igual te sae un pouco máis. Gamer no, pero sí que ya empieza a estar con un PC bo, empieza a estar ahí. Claro, un PC gamer, un portátil Y estamos gamer hablando de que no, tengo una pero- gráfica integrada. Pero igual un Home. portátil de traballo decente sí que pagarías. Da igual, ainda que fose máis caro un portátil para xogar decentemente, eu antes me mercaría un portátil para xogar decentemente que non a Steam Deck, iso sí que é verdade. Xa, por descontado te comprarías antes un portátil bo, se xa gamer ou non, que Por poñerte un exemplo, a mí se me dis esta consola por 600 euros e pico, un portátil que me sirva para xogar, pero que ademais é un portátil por, eu que sei, 1100 euros, pois honestamente prefiro aforrar medio ano máis e mercar o portátil, porque sei que ese portátil vou utilizar para máis cousas e me dá máis xogo. E se amolda máis ao que eu fago no meu día a día. Que segue sendo unha pasta que flipas, sí, obviamente. Pero igual non podo soltar así 1100 euros a tocateja gratuitamente, pode ser tamén. Pero bueno, cualquier caso, non sei, a ver. Di. No, un chiste malísimo que xa perdeu o flow, así que continúa. Pois recupera o flow, dino. Sí, que teño que fluir. Flúe. Nada, a oportunidade dese chiste pasou. Continúa, entón. Nada, iso que simplemente eu me plantearía antes mercar un portátil. Sinceramente. Voy a enganchar coa seguinte pregunta que estaba aí plantexada de si vemos futuro nas consolas de xogo en nubes sen o Stadia. Pero claro, é un pouco a premisa coa que plantexaron Razer Edge 5G. Sí, parte eso- xogo de móvil, parte xogo de nube. Unha pregunta, anunciaron antes de que Stadia dixera acabouse? Sí. Pregúntame, no, seguro que non o sabían. E a de Logitech tamén, é o mesmo. Na de Logitech, nas capturas, se vía efectivamente o logo de Stadia aí, non sei que tal. Hostias. Ten que ser maravilloso iso. Joder, que rabia, pero teño un ex compañeiro do traballo que estaba bastante fastidiado porque él daballe moitísimo uso a Stadia. Ah, Y- era él. Estamos No. descubrindo. Joder, No. son o compañero de Fedello e o compañero de Farun, o amigo de Farun. Eran os dous que tiñan este. No me das 6.000 horas. Pero que sí que estoy, cando vi a noticia sí que falei con él e aparte eu recordaba en plan de cando estaba na empresa pues, que él aproveitaba así os descansos de comer e tal e poñíase un rato co Stadia e tal. E de feito foi que me deu a idea de probar o do PUBG no Stadia, pero a mí non me raya porque sí que o pouco que probei do PUBG, por exemplo, joder, iba ben. O que pasa é que obrigábame a xogar con mando, a min. O sea, no. E encima en PUBG. Eu creo que tiña un par de problemas aí de partida. O sea, a idea era moi boa, pero o de ter que pagar unha suscripción e mercar os xogos e temas como que xogas en PC e tes que obriganche a xogar si ou si con mando e fanche o matchmaking con consolas, estaba moi mal enfocado. Dije, non sei, eu penso que Xbox aprendeu deses erros precisamente por dúas cousas. Punto 1, xa dixeron que están traballando en poder conectar teclado e rato para os xogos, porque actualmente tampouco se pode. Pero que están traballando niso porque, bueno, a xente xo pediu, así que, pois, é o que hai. E por outra banda, ese servizo en nube vai a través da suscripción. Ti xa pagas a suscripción, xa tes os xogos e o servizo en nube. Non tes que pagar as cousas por separado. Cousa que en este día sí funcionaba así, era un pouco como que caralho. E que aparte de eso, que as cousas que están na nube é o que vai pasar agora. Ti mercáchelo, pero que tes agora cando pecha Stadia? Depende moito dos editores. Ubisoft, basicamente, o que dixo é que ia traspasar os xogos a Ubisoft Connect en PC, por exemplo. Pero claro, se non tes PC, pois jódete. Claro, pero eso poden non facer as compañías grandes que poden e queren. Porque Rockstar non se ve moi polo lado, como xa vimos. Pero todos os pequenos desenvolvedores que aproveitaron Stadia, non sei que tal, esos, haberá algún que o faga, pero aí non perdas, vaya.
Aí nos saltamos unha noticia porque ao final non a quixen comentar, pero dicían por aí que o xefe de Tequila Works, que son os que fixeron Guild, o primeiro exclusivo de Stadia, que precisamente ia sair en outras plataformas porque lle preguntaron por Twitter en plan de Eso que vai comentamos pasar la agora semana con pasada. Guild, que era exclusivo. Entón, pois bueno, supoño que cada un tomará as súas decisións, pero polo que vexo que van facer é simplemente sacalo noutras plataformas 2 ou 3 que xa falaron un pouco diso. Pero que curioso que o de que os xogos na nube que ti non os tes e cando pechan o servicio xa deixas de telos. Que curioso que ese argumento non se utilice cando almacenas datos en Google Drive e en cousas desas. Bueno, xa está, xa me vou, buenos días. Ou con Steam, que en Steam tamén... O que pasa é que Steam lo temos aí como imposible que caia, ¿no? Pero Claro. tamén funcionaría o mesmo, pero bueno. Eu xa puxen tamén polo Discord de Morcego, é dicir, se a min de un principio me din non te preocupes que se nun futuro tiveramos que chapar pois os cartos devolvémolos, pois joder, eu tería máis confianza en plan de, bueno, podo me gastar cartos en comprar estes xogos que sei que se o día de mañá, sabendo como é Google, chapa, pois non vai pasar nada, pero non me vou arriscar a pagar 70 pavos por un xogo e mañá quedarse en el. Temos aí todo o rollo eso de Steam ou de todo o resto de plataformas, pero claro, xa teñen detrás unha empresa e unha principio unha reputación. Tamén hai que lembrar que Amazon Luna sigue aí. Amazon Luna existe. Que iso? E que vai pasar co xogo na nube? Non sei, é dicir, agora penso que se vai fragmentar a parte de Amazon Luna que vai ir por libre. Por unha parte, no de Xbox, é dicir, que basicamente damos os dous servizos, tes o xogo na nube e tes o xogo para descargar, por dicirlo así, dependendo que mellor che veñan en cada momento. E despois outra como pode ser o GeForce Now, que é de ti merca o xogo, ti tes o xogo, nós o único que te ofrecemos é o servidor para poder correr o mellor xogo, pero o xogo é teu, o xogo sigue estendo ti. Se nos mañá pechamos, os xogos sigue sendo teu. A única putada dese é que depende de que teñas unha gráfica Nvidia e o seu software, cousa que agora eu non teño, así que tararei que te vi. Pero bueno, conste que eu cando provei me pareceu bo servicio e bastante ben, o sea, quedei gratamente sorprendido. Sí, Cat probaron lá atrás para xogar o Division 2 porque no seu ordenador non tiraba e folle moi ben, a verdad. De feito, Stadia, dos servicios que eu provei, que foron GeForce Now, Stadia e o Xbox, bueno, como se chama agora? Xcloud ou non sei como se chama xa, o de Xbox. Outro que probarei atrás, non me lembro como se chamaba, o que melloría era Stadia, precisamente. Perdón, Fedello, dicías? No, iba a enlazar o seguinte. Porque xa estaba sin... Enlaza. Nada, agora imos cederlle o espazo a Antón para que nos fale de que probou nas demos de Steam Next Fest, porque os demais... Bueno, claro, eu asumín que probache de salvo. Eu realmente o que probei foi Dogfish en directo. Pois... Non sei de que foi, vou mirar en Twitter. Igual estas cousas tamén as fago, porque así de vez en cando me lembro de que fago coa miña vida. O cara, está ben. A ver, imos cambiar a conta de Galiza. Dadme un segundo. Isto podía terlo feito antes, sí, pero bueno, había de facer. Onde coño se vai aquí o teu perfil? A ver. Vale, sí, non sei, provei algunha cousa interesante. Por exemplo, o da xente esta de Canarias, o de Cuo, que é o xogo que vai xogar Dinanf en directo. Ese, a verdade é que bastante guai. O sea, non sei, visualmente me chamou bastante, sí que o xogo mecánicamente non era ninguna revolución, pero bueno, pareceu un entretido e chamativo visualmente como para seguilo, e a verdade é que a parte son é o que mellor está. Logo provei da Entropy Center, que quizáis agardaba algo un pouco máis chamativo na intro do xogo, o sea, nesa demo, pero bueno, tampouco provei o xogo entero, simplemente provei unha demo, entón, pois, sin maior historia. The Season,
a verdade que dei unha impresión bastante positiva, pero igual a bici me pareceu un pouco raro como funcionaba. Non obstante, o tema de deixarme por aí a miña bola, sacar fotiños e gravar cousas, explorar con tranquilidade e tal, non sei, me pareceu un xogo super chill e que seguro vou xogar. Logo estaba o de Gambrela, que os de o da mesma xente que fixo o Gato Roboto. A mecánica gustoume máis que a de Gato Roboto. Quizás o das cadeiras me lembrou a Hollow Knight, e Hollow Knight a súa vez me lembrou a Dark Souls, e iso me trouxe o flashback de Vietnam, e todo se convertiu nun bucle que non sei se me estaba gustando meterme outra vez, pero recoñezo que en Gambrela está bastante guai, ten boas animacións. Non sei que máis. O de The Night Witch, a verdade é que é unha especie de bullet hell en 2D, bueno, unha especie non, bullet hell en 2D, cun rollo así de mundo post-guerra entre bruxas e xente capitalista que queima os recursos do planeta e non pasa nada porque nos imos a vivir ao seguinte planeta, pero logo é unha serie de bruxas que paran todo isto, non sei que, pero esas máquinas volven, non sei, cristos varios, bastante bo o contexto. A verdade é que me pareceu bastante divertido o xogo de. Logo había outro, cal era? O de Wavetale. Wavetale recordoume a unha especie de versión marítima de como se dice, de Solar Ash, pero cun plataformeo menos arraigado o sea, menos, como se diría a palabra, menos sobre raíz, un pouco máis aberto, quizáis máis sinxelo, e o combate sí que tiña unhas animacións un pouco, bueno, que podían estar un chisco mellor, o sea, o combate é bastante plano, polo menos na demo, pero a verdade é que ir explorando por aí, ir trepando polos sitios, ir surfeando cunha especie de amizade rara que tes que te axuda a surfear, non sei como ten eso logo unha explicación na historia, pero recoñezo que pasei ben co xogo, así que, non sei, calquera deso recoñezo que os pillaría. E iso foi o que probei. Se me preguntases os nomes dos xogos que diseches, creo que só me quedei co das brusas que queiman os recursos do planeta, o Night's Witch era, non? O das bruxas era The Night Witch, o de ir polo mar era Wavetale, o de terror era Cuo, o rollo Portal que non sei se me convenceu é de Entropy Center, e o de ir por aí coa bici sacando fotiños era Season, e o plataformas de... me olvidei de dicir unha cousa, en Gambrela, como o seu propio nombre di, tes un paraugas escopeta, barra metralleta, barra lanzagranadas. Se o xogo da escopeta xa me tiñan comprado, pero se ademais chengades cousas, bueno, eu quero un paraugas como ese, para ir ao parque dos nenos. A cuestión é que, pois bueno, non sei, que das 5 recoñezo que me gustaron bastante, e, pois mira, non sei, probades, están aí ata o día 10, é dicir, ainda tedes todo o fin de semana para probalas, e hai moitas máis que hai unhas cantas que eu recoñezo que quería probar, pero non tiven tempo estes días. E agora, pois, non sei que ten que comentar Adrián aí ao respecto de que fixemos esta semana. Está todavía poñendo os trailers do que estiveches falando. Sí, porque como non me puxo ningún trailer, pois No. do paraguas escopeta, pois collín Correcto. E agora estades vendo de Gambrela, penso. Sí, me dixo o paraguas escopeta. Que bueno, te sirve de escopeta, de rollo para... O sea, ten opción de repeler se estás no momento xusto os disparos, tamén ten modo metralleta, ten modo lanzagranadas, te sirve para colgarte polas tirolinas, ten un salto especial, podes ir rebotando nas paredes, e a verdade é que está bastante guai. Este vai sair na Switch, además. Típico inglés saindo do pub. Agora tenemos que facer unha comparativa. Que estará mellor, este paraguas ou o paraguas de Splatoon 3? Testearemos esa idea. Correcto. Que fixen esta semana? Vamos a ver. Queredes que os simule o anuncio ese de puta mierda de que non me para de salir en YouTube? AWS impulsa más transacciones seguras, más innovación para España. Pois mira, vai en línea co que fixen eu, só que eu da outra banda. Porque, bueno, digamos que me absorbeu un pouco. Bueno, Funremar
Había bastante tempo que non iba a remar. Sigue remando, remando. Pero... Onde fostes? Onde sempre. E con eso xa me dou por explicar. Onde sempre iba. Tampouco os vou a dicir coordenadas para que me vayades buscar. Sempre podemos facer como a Charlie, que di sempre a dirección. Só lle falta dicir o piso de Juan na gruta. Bueno, Se comezou como dicindo ao principio un pouco a rúa, despois fui triangulando. Sí. Despois dixo o número de edificio. si a rúa, que a rúa sacaste ou algo así. Sí, é que se sabemos de memoria. Pois mira, poderíamos facer un xogo ao longo dos podcast, o sea, da mierda que sexa isto, e ir deixando pistas para que trianguledes a Adrián. Cando vou remar ou habitualmente. Na primeira tempada habitualmente, logo cando va a remar. Polas mañás teño que ter cuidado de non levar un navallazo. Eso acaba de ser Na un segunda chiste tempada de estereotipos facemos que o de cando vai a remar. E o titulamos Queredes ver o remo de Inaf? E xa está. Correcto. E aí cada un que interprete o que queira. Pero vamos a ver, o sea, é que eu de videoxogos esta semana, o día que xoguei a Overwatch contigo, Pois xa tes algo que dicir. que non me gusta como está Orisa agora. Estará máis rota, pero é menos... Pero son demasiado mancos, sinto moito. Pero entón é culpa túa ou culpa do xogo? Sí. Non sei que queres que che diga. O sea, non me... non son botanques, ou para empezar, pero gustoume que tive a mala sorte que probei a Orisa bueno, que a todo isto estou falando sin ilustralo. Correcto. Entón, vamos a aproveitar, vamos a poñer Overwatch. Estás pedindo ya moito a Fedora, vai pasar o que vai pasar. Deixa de romperme os huevos. Vaite con Microsoft a... Ai non, isto é o clip da... Que vaya co meu Microsoft a que? A poder ver 3 vídeos en ter que mirar unha guía? Ui, menos hostia, ya acabo de meter o micro. Anda, reinicia... Como se chama? Reinicia a máquina virtual que acaban de actualizar Windows e foderonche os bots. Digo, que? Me cago... Non te rías. Non te rías, que iso me pasou outro día. Que xa o tes contado. Por iso. Pero vamos a ver, por que estaba vendo esta puta mierda? Por favor. A min gustaba máis a mascota Chocoflex de antes. Sí. Era máis vasto. Probablemente hoxe non a podría sacar, pero... Bueno, isto igual non lle poño audio, porque non sei que é isto. Non sei que canle é isto, así que... Pero a ver se le por un xogo a isto, non lle podes meter aí. O día que hemos controle as Pochonovas, todo vídeos de Alex el Capo para ilustrar. Xa pasou. Ese escudo para mí era máis fácil de usar que o escudo que ten agora. Porque antes puña este escudo que era estático. Pero para min me marcaba máis onde tiña que estar cando estaba a salvo e cando non. Agora nunca estás a salvo. E en cambio agora non sei si eu que sei. Orisa is buffed in Overwatch. Bueno, en serio, o sea, YouTube paga os anuncios primeiro aviso. Non compredes o MAT, é unha marca malísima, dá uns resultados super pobres, deixará o voso lavaplatos mal limpo sempre. Kinder sorpresa. Kinder, fatal, nada vegano, todo super chungo, non compredes esa puta mierda,
Kinder, páganos a publicidade se queres boa publicidade, fillos de puta. What the fuck? Mima. ¿Platos sucios? ¿Qué importa? Pero, vamos Somata Excellence 4.1 Caps. O sea, Bájate vale el que viene adiante o vídeo, pero acaba de salir o puto anuncio, non me jodas. A mí o que máis coña me fai dos anuncios de YouTube é que cando diste vou ver o anuncio que está interesante. E YouTube que fai para recompensarche? Poñerte outro anuncio. Bueno, a ver, o tema é que non sei se vamos a ver, pero agora en vez de o escudo ese fixo Orisa xira a lanza e eso bloquea ataques. E xusto cando vai xirar a lanza, pois mételle un zoom á cara do tipo, sabes? Bien, qué guapo, Pero entón é como que non me resulta tan fácil de controlar. Vou a ter que buscarme outro personaxe para empezar a tanquear. Correcto, que aparte agora hai unha diferenza, claro, isto se non xogachedes igual non o sabíades, pero ata agora Overwatch era de 6 contra 6 e agora é de 5 contra 5. Antes había, por norma xeral, había composicións máis concretas, pero había 2 tanques, 2 healers e 2 DPS. Agora hai un tanque e 2 de cada un dos outros. Entón agora, pois, se xoga un pouco máis rápido, pero hai menos cobertura, bueno, non sei se necesariamente máis rápido, pero hai menos coberturas, iso xa empezando por aí. E claro, un tanque normalmente agora se ten que mover un chisco máis, se ten que cubrir un pouco de outro xeito. Non se xoga exactamente como antes. Ademais, se lle quitas o escudo a Orixa, pois xa non tes un escudo que cubrir o equipo, e o único personaxe que ten un escudo como tal permanente é Reinhardt. Entón, bueno, digamos que en ese aspecto agora se xoga un pouco diferente. Si eu recoñezo que a min o feito de repente darme conta de que solo había un tanque me fodeu un pouco tamén. É dicir, que cando farades de Orixas non podo lembrar outra cousa que non sexa o grupo este cubano que saiu a finales dos 90, que saía o cubano de Un Paso Adelante. Correcto. Orixa. Pero bueno, eso é todo o que fixen esta semana. Pois eu pouco que contar tamén, porque estive toda a semana con curso estudando unha certificación, e o máis curioso que podo contar é o que supoño que estará abrindo por aí dirá o enlace que deixei, que un dos laboratorios exemplo para que poñen pois na nube de Google levanta o teu propio servidor de Minecraft na nube. Eu a verdade é que non quería por iso, porque no momento no que Google chape ese servidor, pois vas a quedar sin él. Bueno, coa nube de Google non creo que haxa tanto problema de que chapen as cousas, tendo en conta que é do que máis pasta lle está dando agora mesmo. Pero bueno. Nada, non teño máis nada que contar. Non xoguei a nada, estiven como preparando este tema todo e seguirei ata, como mínimo, ata o día 26. Bueno, igual mañán fago a excepción para liquidar o Warmongers. Vamos a ver, Mima. YouTube sin contas é un puto perigo que flipas. O sea, bueno. Pero bueno, entón, se efectivamente nada máis que contar, pois pasamos a Mosiño. Pois eu rematei por fin de lavar os platos sucios. Por eso non fixen directo en todo este tempo, tiña a luz acumulada de meses. Rematei por fin o Ghost of Tsushima, que ao final se estaba facendo un pouco bola. Acabo de escoller o tráiler de Sony. Despois o primeiro son eu. No, Outra vez este anuncio. No, Ghost of Tsushima era exclusivo. Sí. Por agora. Vale. Iso foron 60 horas. E o xogo gustoume. Realmente un Assassin's Creed o Xapón feudal, pero bueno, aparte a historia está entretida. Non ten moita decisión o xogo, é dicir, basicamente a nivel de historia é unha liña recta, ten unha decisión só ao final.
Pero a mí o xogo gustoume. É dicir, miras o conflicto que ten o propio Jim Sakai, o protagonista, entre iso, de todo o que lle inculcaron toda a súa vida, a honra de ser un samurái, de atacar de frente, etcétera, etcétera, contra o que ten que facer realmente para gañar unha guerra contra uns invasores que lle están dando para o pelo. Entón toda esta parte gustoume moito. Foi iso, ao final está dividido como en 3 porciones de illa e o final, tamén porque son eu vou facendo todos os putos puntos do mapa. Pero ao final esa se me facía un pouco bola. Pero recomendable, a min gustoume polo menos. Tamén mirei a serie de Cuphead, as 2 tempadas, sen máis, serie de dibuxos onde o único que pode sacar son as chiscadelas, de vez en cando de ver un boss e dicir ya, mira, ese é un boss. Non tampouco ten moito máis. Disfrutable, plan de entretida, vela, pero tampouco é unha... No, esa non é. Estou visualizando. A primeira tempada, polo menos, sí que tiña unha animación, perdón, máis fiel. É dicir, notábase máis... sí. Sí. Notábase máis iso, como que era máis fiel a animación dos anos 50, 60. Xa a partir da segunda se mira que non. É dicir, segue tendo o mesmo deseño, etcétera, etcétera, pero como que a forma de animalo cambiou, non se mira igual. E así sigue sendo iso, sigue sendo disfrutable, humor moi simple, típicos capítulos de Cuphead de Alía e a ver como saen dela. Básicamente, niso se pode resumir toda a serie. Cuphead fai algo, Alía, e sen descartarse, pois resolve. E mentras, pois pasan cousas. Pouco máis se pode dicir da serie. Disfrutable, pero tampouco unha obra mestra. Típica serie para poñer mentre estás comendo, onde, bueno, por estar vendo algo. E tamén comecei a campaña de Splatoon 3, que basicamente se xogache desa actual expansión do Splatoon 2, é basicamente o mesmo. É dicir, son fases individuais sen moita conexión entre elas. Perdón. E iso, a campaña entretida, ao final é Splatoon. Splatoon, a ver, se lle pode recriminar que é máis do mesmo, pero é moi disfrutable. Entón, é máis do mesmo, pero máis do mesmo bo. Co cal, de momento, pois vai aguantando ao tipo. Penso que xa estou por rematar a campaña. É dicir, non me debe quedar... Pero ti que estás vendo todos os putos anuncios que hai en YouTube, estás atopando todos ti ou que? Non entendo nada. Aparte, todos de limpeza. Eu penso que YouTube te está chamando otaku directamente. Mi madre, chaval. E iso, en principio estáme gustando. É dicir, par de mecánicas novas, basicamente o que son as campañas de Splatoon, ensinante a xogar. Tiene como un tutorial largo. Ensinante as cousas que podes facer, que non podes facer, etcétera, etcétera. Agora sabes por que manqueo. Pois pode ser. Entón iso, entretido pouco máis. E tamén cousa que vai afectar aos futuros vídeos da canle. Onte, en pleno arrebato consumista impropio de min. Sí, totalmente impropio. Pois acabei por mercar a PlayStation 5. Entón, en principio, chegarame o... Vas me poñer o trailer da Play 5. Agora cando lle chega unha caixa baleira. Ou con ladrillos. Iso, en principio, va estar agora directos xogando xogos da Play 5. É dicir, de momento o que teño pensado xogar é o Ratchet & Clank, o novo. Entón iremos vendo, a ver que tal. Vai haber unboxing na canle? Pensei, non é?
Pensei no incluso de facer, sabes, gravalo e envialo a algún de vos para que facedes rollo vídeo. Solo llevo a contestar unha cousa a Fon a iso que puso polo chat. Ti estás seguro de que foi o primeiro aviso? Bueno, Sony se flipou un pouco co trailer da Magnifique. Pois sí. Iso sí que yo teña moita curiosidade, ves? O rollo do DualSense sí que yo teño curiosidade, a ver se é tan espectacular como din. Fai moito tempo que non se mira ningún anuncio aquí, non? Esa está, eu non fixen nada máis. A ver, eu que fixen esta semana que puxen... Bueno, primeiro voume quitar a parte que non me apetece comentar. Non me preguntedes porque levaba mogollón de tempo sen ver unha película de Marvel. Eu era feliz e me deu unha routada e me puxen esta semana a ver todas as últimas películas de Marvel. Algúnas xa directamente a pasei co avance rápido. Me estaba dando semellante preguiza ver todos os produtos de Marvel así en ristra e ver que todos tiñan similitudes, todos se entrelazaban, tiñan que entender moitas cousas que me daban exactamente igual xa lín o cómic cando era un adolescente. E que, ademais, bueno, primeiro, non sei, o rollo de convertir Thor en un produto para adolescentes que lles molan os cachas de gimnasio, xa me parece maravilloso. A ratos me parecía unha maravillosa fantasía homorótica, pero non sei. Das primeiras ou das últimas? Da última concretamente, o de sacar un tortilla por fin e matarlo na primeira película xa me pareceu un mazo de top, é dicir, non vai ser que... Spoiler alert. Pero vamos, bueno, en fin, se non o sabíades... spoiler no, que de nada. Mi madriña. Se non o sabíades, no cómic Thor xa hai bastante tempo que hai Thor muller, o sea, isto é así. Bueno, na peli lo sacaron e o mataron na mesma peli, maravilla. Así vos evitades ver a película. Logo se me ocurriu ver a da Viuda Negra, que comeza dun xeito curiosamente moi similar a Jason Bourne, pero, bueno, as películas de Bourne, pero logo xa se estropea todo. Tal cual. Eu esa vina e foi en plan, joder, que ben empezas, que ben me representas a alguén que, joder, que ten que andar tomando ibuprofeno, e tal, e logo como que da metade ou do primeiro tercio para lá empezase a facer cousas sobrehumanas que non ten pés nin cabeza. Sí. Vin a segunda de Doctor Strange, preguiza, o sea, me deu preguiza, sen máis. Preguiza, o sea, esa palabra. Vin a de Spider-Man, avancei rápido, a ratos, o sea, me estaba aburrindo como unha puta tostada. Eu simplemente o que quería ver era o actor que fai de Green Goblin, porque me gusta o actor. Era o único que quería ver desa película. Moi guai, pero o resto da peli non me interesou un carallo. O sea, nestou ata os huevos de Spider-Man, non me interesa. Non sei cal foi a quinta que vin. Cal era que aparece Christian Bale de malo? Ah, na de Thor, efectivamente, por eso vin a de Thor, porque aparecía Christian Bale, pero o resto non me interesaba. Na primeira de... No, espera, en cal aparece Christian Bale? Na de Thor, Sí. na de Love and Thunder. Sí, aparece de vilán, é o mellor da película, o resto non vale nin para o cu. Que máis había? Sí, me estou metendo máis a con estas pelis porque que non me interesa ninguna e quero pasar rápido isto. E logo hai outra quinta que vin que era tan boa que xa ni me lembro dela. A cuestión, o tema importante da semana. Vamos a interesar. Por un lado, estive, pois iso, probando un pouco Overwatch 2, a verdade que bastante fan do personaxe novo de Kiriko, estou xogando bastante con ela e recoñezo como resulta bastante divertido. Pero por que non se cheches de que lle come? Podías poñer un tráiler ou algo, joder. Que estás facendo, no, a verdade é que o Chromebook ainda non o probei, pero todos andarán, non sabes? Pero... que estás buscando anuncios? Joder, hai un pouco de vídeo entre os meus anuncios favoritos. Non sei se pode deixar realizar. O sea, un te deixa a batuta e de repente tiras a batuta polo aire e botas a arder todo con anuncios. Levo non sei cantos putos
anos sin ter un adblock, vou a ter que meter un. Bueno, agora isto está sendo bastante automasturbatorio. Que isto é meta agora, non? Estás te autorreferenciando. Bueno, claro, que opción ademais que puxeno iso. mal, entón non sale Antón. Bueno, a cuestión vale, que eso era un vídeo inteiro. Bueno, anterior non, é a metade da cabeza de... Isto é o directo de Twitch. Que Bueno, o fixemos dito, outro día. que nada, que estivemos xogando Overwatch, patapín patapán, comentarei máis cousas, e si caín en algo do que non sei se estou moi orgulloso, pero que saibades que son poseedor do pase de temporada de Overwatch. E aparte diso, pois, o máis interesante que tiña que comentar, comecei Deathloop, e me parece interesante. Porque, bueno, primeiro, outro día dixeron que Deathloop está ambientado no mesmo universo que Dishonored, xa se confirmou isto, e que Deathloop é como un dos posibles futuros que xurde a raíz da morte do forasteiro no DLC de Dishonored 2. Entón, pois, o xogo basicamente é como unha especie de roguelite, por dicilo así, elaborado, ben feito, pero é un mapa grande onde ti basicamente tes un día dividido en 4 fases, mañá, bueno, as diferentes 4 fases do día, vaya. Ti te metes nun momento do día no mapa, pasa unha serie de cousas, pasas a seguinte, pasan outras, e tes que ir optimizando e averiguando todo nestas diferentes 4 fases para matar a 8 obxectivos no mesmo día. E se os matas e rematas a historia da mesma run, pois nese momento rematas o xogo. Pero isto implica que tes que saber onde están certas cousas. Tes que saber en que momento do día pasa este evento, entón este señor se descubre, aí podes matar de certo xeito, onde conseguir esta habilidade, onde conseguir esta outra arma, onde conseguir melloras para esta arma porque te pode interesar para matar a un tío de certo xeito. Tes que ir optimizando todo este loop o suficiente como para nesas 4 fases matar a estos 8 señores e vencer a antagonista do xogo. A verdade é que a idea me parece moi guai. E recoñezo que me está parecendo máis interesante do que esperaba e non me está cansando nas primeiras 4 horas. Penso que xoguei 3-4 horas, máis ou menos. Según Steam, 4. De momento, explorei o mapa, fui un pouco por aí, xa rematei a intro, vin as 4 fases varias veces, a ver, non sei, xa topei sitios nos que teño que agardar a certa fase do día para que pasen certas cousas, me faltan habilidades para chegar a certos sitios porque de momento non podo acceder, teño que de momento seguir buscando ata que tope, pois, por exemplo, o guiño de Dishonored, este teletransporte e unha serie de cousas. E bueno, de momento o deseño de niveis me está parecendo moi destacable, como todos os Dishonored, o sea, está bastante guai, aparte agora hai certas cousas as que ata que tes certa habilidade non podes acceder, co cal ten ese tinte de Metroidvania. E non sei que vai pasar cando leve 10 horas ou que me leve xogalo, ou 15 ou as que dure, pero de momento recoñezo que me está parecendo bastante entretido rebuscar polo mapa e ir vendo todo. Quizáis peca un pouco do mesmo que ten Dishonored 2, de que moitas cousas van a través de notas de texto, e ten demasiadas notas de texto, porque se algo fai ben Hitman 3, bueno, os Hitman en xeral, é que estas oportunidades de asasinato non se presentan con notas, moitas delas, senón con diálogos entre personaxes que ti pasas por un sitio, escoitas e de repente dis, coño, isto vai pasar en algún momento, entón investigas e descubres que iso pasa en certo momento. E aquí non é de xerto tan orgánico, moitas veces vai a través de notas, o cal recoñezo me resulta un pouco pero a verdade é que o xogo está bastante ben, de momento estou desfrutando. E xa está, iso que fixen nesta semana. Muy bien. Se finí. Sí. Pues en principio, non sei. Nada, mañán ás 5, penso, igual que a hoxe, farei o directo de Warmongers, que é así un xogo estilo comandos. Dinaf nos vai poner un tráiler con anuncios. Correcto. De que de Warmongers ou... Sí, eu a verdade que non o vin. O sea, descarguei no xa, pero aínda non... Vin que é tipo comandos. Quizáis o combate un pouco diferente. Eso sí. Porque penso que tiña como un modo estrategia e un modo para combatir máis en tempo real. Pero bueno, eso explica no tutorial. Que non me lembro moito de como é a verdade.
We were dead men walking. Claro, que sacaron un tráiler burlándose, entre comiñas, dos erros que tiña a versión antiga e dicindo isto agora xa non pasa. I wish to release this burden. Vale. Japones de edición. Si, esta versión que temos agora. Claro, é que estaba lendo os premios estos que aparecían ao principio e non estaba entendendo moi ben o rollo en plan de... Bueno, pode estar interesante. E ademais ten o máis valorado por Fedello que control para mando. Mira, Mosiño, hai no para Play 5 podelo xogar. Non penses que non o pensei. Hostia, verdade. Non o pensara, pero agora podemos pedir xogos para PlayStation 5. Mosiño, non sabes onde te metiches, amigo. Agora dominamos todas as consolas. Correcto. Dark Souls 3 para Play 5. Mosiño agora pode xogar Demon's Souls Remake. Pois que sabería que deixar o directo por aquí, ¿no? É dicir... Esta xente querer acear, xa. Cear non sei, traballar igual tiña que facelo, pero bueno. Sí, tamén. Pero bueno. Pois nada, fallos sonores. Vale, no, sí. Temos algo máis programado para esta semana ou anunciamos según vaya salindo? Bueno, cando facemos o directo temático ese? Cando metemos o temático nas... Na seguinte pocholería, creo, ¿no? Sí. Vale, pois anunciámoslo en exclusiva xa a seguinte pocholería. Intentaremos darles aos Patreon o que lle prometimos aí, non sei, canto dixemos que íbamos a facer esos directos temáticos? Fai un mes. Vale, pois fai un mes dixemos que íbamos a facer uns directos temáticos e na próxima pocholería debería estar incluído o primeiro. Se vos parecían cortas e a disflipar. Sí, no, Vamos a cortar a dúas novas por barba. Si, aparte pensar unha cousa, debemos o directo temático anterior e o deste mes. Claro. Que se abrirá unha enquisa en Patreon estes días, a votaredes, e haberá unha segunda sección temática este mes. Pero como vamos facer? Sí. Porque sigue empatado o directo temático, ¿no? Claro, pues escolleremos un, deixaremos a outra opción para este mes xunto con unha nova. Claro, agora podemos facer as dúas, debemos dúas, pois xa está, xa non hai empate. Correcto. 15 minutos por cabeza, correcto. Pero bueno, en fin, o dito. Non me chegan 15 minutos, quiero. A min sobranme co cigarrillo de despois. De que estou falando. Hostias. Si existe igual un pouco casposo, pode ser. Hostias. Cerremos xa, anda, que isto está degradando moi rápido. Correcto, o novo apodo de INAF, Speedy González. 15 minutos é o tempo tamén que lle leva a ir ao estanco a mercado, non penses que... Sí, porque como non fumo, pois é o que te... Terrible. Bueno, en todo caso, gracias por vir e por aturarnos hasta tan... Bueno, non é tan tarde, pero levamos indo un bo anaco, así que... Iso, muchísimas gracias a todas e a todos por vir. Como sempre tamén gracias aos Patreons por apoiarnos, aos que nos queréis apoiarnos a cegas. Tendes por aí arriba de Mosiño está o noso Patreon, así que podedes pasaros por aí. Correcto, Adranciño paga noso Patreon, primeiro aviso. Correcto. Así se hai máis sorteos para Patreons, podedes entrar nos sorteos para Patreons. Podedes seguirnos nas nosas redes e, pois, por último, gracias a os patrocinadores, a revista Morcego e a Fala.gal. No, creo que no outro sentido, Mosiño. Vale, así mellor. Pues nada, vémonos na próxima. Deica. Deica. Aur.